Escaleras. Oh, bella. Es sabio. Sabio, no sé. Muy buenos. Hola. Ya sobra. Vamos a ir por Parece de ingeniero, no me quitas por la mesa. Ah, por tu sobra. así nos levan a contrario. Por aquí. Por aquí, bueno. Coño, pero que te enteras, pues te enteras. Ay, muy bien. Ya, que nada. Iba a estar de bolsillo ahora.
Boa noite. Damos inicio a esta sesión plenaria ordinaria que terá como primeiro punto na orde do día a aprobación dunhas facturas extrajudiciais por importe de 260.005 euros, que o certo é que son facturas que proceden da suministración eléctrica na súa meirande parte previa ao contrato que formalizamos a finais do 2023 con gas natural. As facturas, como ben se sabe, agora mesmo están unificadas, temos un contrato regularizado co suministro de enerxía con gas natural, polo tanto, esta situación está paliada, e o certo é que no ano 2023, polas circunstancias que temos comentado aquí en distintas ocasións, pois non podemos aprobar un orzamento que dotara de crédito a este pago e, polo tanto, vai con cargo ao orzamento do 2024, poideron ver a relación e, desde logo, aquí estamos para resolver calquera cuestión que vostedes consideren. Boa tarde. O primeiro, disculpas que estes cambios de temperatura afectan un pouco a voz, entonces, sobre este recoñecemento extrajudicial de crédito por 260.000 euros, vamos a falar en números redondos para que nos poida entender todo o mundo e poida seguir un pouco o razonamento. Despois hai outro acordo na axenda do Pleno por cerca de 40.000 euros. Entón, nos pedimos os informes de intervención e vimos que o que decía era que as facturas foron emitidas, como dixo o señor alcalde, de antes do contrato. Pedimos as relacións de facturas e o contrato firmouse en 2 de outubro de 2023 e as facturas teñen data posterior. Entonces empezamos a mirar a lista de facturas que forma parte do acordo 3 da axenda do Pleno e vimos isto. Entón, como ben saben, hai unha comisión xeral antes de cada pleno ordinario, preguntamos por isto e o que nos contestaron foi que pensaban que pode ser refacturacións de períodos anteriores á firma do contrato. Insistimos un pouco nesto, ás veces pasa que as compañías eléctricas, tamén o sabemos, insistimos un pouco nesto, pero non nos enseñaron nada que poidese convencernos ou que poidese evidenciar que realmente eran refacturacións ou que eran lecturas de antes do 2 de outubro de 2023. Por lo tanto, a nosa dúbida aquí é que se estaría cumplindo a legalidade, se o Concello de Cerceda estaría cumplindo a legalidade tendo un contrato firmado o 2 de outubro de 2023 e pagando facturas por fora do contrato en recoñecemento extrajudicial de crédito. Nós xa sabemos que esta fórmula do recoñecemento extrajudicial de crédito que é a que hai para poder pagar ás empresas cando a actuación se contratou dunha forma irregular ou sen orzamento. Evidentemente, non se busca que a administración que se enriqueza ilícitamente e as empresas teñen que cobrar. Nós non nos opoñemos a isto, opoñémonos a que siga esta tendencia desde xullo de 2023 que iniciamos o mandato, que xa nos presentaron un recoñecemento extrajudicial de crédito de facturas eléctricas, xa dixemos o mismo, viña con reparos dos informes da interventora anterior e síguese facendo o mismo en setembro de 2024, máis dun ano despois, síguese elevando a pleno o pago de facturas por fora dun contrato. Isto é o que a nós nos xera a dúbida e creemos que non é de todo legal. Como oposición, xa dixemos na comisión informativa, pedimos un informe á Secretaría Xeral, a día de hoxe supoño que sería pouco tempo ou que fose, o tema é que ese informe non chegou para poder ver ou aclarar de alguna forma se é a legalidade. Entón, que nos realmente é o que pedimos, que nos asesore a Secretaría Xeral ao Pleno dentro das funcións dos habilitados nacionais. Os 40.000 euros son unhas 400 facturas, os 260.000 son máis de 1.700 facturas que se pagan por fora do contrato. Nas de 260.000 tamén se indicaba que era anterior, pero, sin embargo, vemos aquí facturas de unha empresa denominada comercializadora de referencia energético, tamén facturas emitidas con data posterior ao 2 de outubro de 2023. Entón, todo isto xéranos a dúda, quer dicir, por que se di que son facturas de antes do contrato, se a data de emisión é despois do 2 de outubro de 2023, isto é importante, e que
ademais, revisando o recoñecemento extrajudicial de crédito de xuño, o primeiro deste ano, recordamos que o señor alcalde xa dixo que iba a haber máis recoñecementos extrajudiciais de crédito. Dá a impresión de que xa se sabía que había estas facturas. Polo menos é o que nós percibimos despois de revisar eses listados. Tampouco hai que saber moito máis, é a data de emisión da factura. Entón, no recoñecemento extrajudicial de crédito de xuño, meteronse facturas que a data de rexistro aparecía hasta diciembre de 2023. E a data de rexistro das facturas que estamos agora falando neste pleno aparece desde xaneiro de 2024. É unha casualidade, ou por menos parece, agradeceríamos unha explicación, que por que non se levou todo ao pleno de xuño? E por que non se plantean medidas para evitar os recoñecementos extrajudiciais de crédito se temos un contrato de suministro de enerxía? Que deberíamos ir a base de certificacións, como calquer outro servicio municipal con un prego, e cada mes pagar as facturas que emita a suministradora, que se emite tarde e tal. Bueno, xa pódense poñer indicadores de calidad por retrasos nas relacións valoradas ou nas facturas. Existen moitas fórmulas para conseguir que o adxudicatario que cumpla cada mes. A nós pásanos no día a día no traballo. Entón, aquí é exactamente o mismo, é unha suministradora. Entonces, insistimos nesto, que nos aclaren como entenden o cumprimento da legalidade de pago de facturas por fora, e non é un instrumento, é que exista o pago de facturas por fora do contrato de suministro de enerxía. Alberto? Ben, eu simplemente hai algunhas cuestións que me gustaría que se me aclarasen, que se aclarase a BNG. Primeiro, están contrastadas estas facturas? Por quen están contrastadas? Despois, agardemos ou esperemos que sexan as últimas que aparecen fora do contrato. E despois tamén, porque o primeiro e o segundo punto ven sendo máis ou menos o mesmo, tamén me gustaría saber se o servizo de augas deste concello foi auditado algunha vez. Se foi auditado, gostaríame saber cando foi e por quen. E tamén, se alguén, se non foi auditado, o servizo de augas deste concello, se non foi auditado, se alguén pode asegurar o bo tratamento da auga que bebemos. E digo porque, bueno, resulta-me chocante certas cuestións e a verdade é que me gustaría saber algo máis ao respecto desta cuestión. Vamos a ver. Temos comentado en distintas ocasións, especialmente o Partido Popular, que as facturas extrajudiciais non sempre dependen do propio Concello, tamén dependen de factores externos e de quen os emite. E non existe o pago de facturas por fora do contrato, esa era unha situación previa, nós agora simplemente pagamos facturas de gas natural. Explicareille o porqué da confusión a que están sometidos neste momento. Despois eu, na primeira intervención, falei da meirande parte das facturas. Non falei de todas, precisamente porque hai unhas específicas ás que farei referencia e explicarei entón o porqué do malentendido e desde logo aquí con luz de taquígrafos seguro que ninguén o ten que transcribir, todos podemos expresar o que consideramos as comisións informativas son para informarse, ás veces, ou mellor, por algunha merma, principalmente por parte do alcalde, non se obtén toda a información axeitada, se é así, pedimos disculpas, pero non é unha cuestión que haxa que transcribir, é unha cuestión que hai que informarse e punto, porque desde logo se non podemos entrar nun terreo moi perigoso de quen dixo que e como. Despois, cando me din todo isto, supoño que vai en relación co que lle solicitaron ao secretario, precisamente, dun informe que, sacando a trazabilidade desa mesma solicitude, pode explicarlle unha serie de cousas. Primeiro, toda a documentación que chega ao pleno pasa por un filtro técnico, senón xa non estaba aquí. Quero dicir, nas administracións o peligro está por fora das documentacións, é por fora das sesións plenarias, é por fora dos órganos que teñen competencia para executalas. Non está o perigo aquí dentro, todo pasa por un filtro técnico que ven avalado polas dúas persoas que neste momento están á miña esquerda, que son habilitados nacionais para o uso, que é o secretario municipal e a interventora. Despois, efectivamente, ese informe non foi pedido coa antelación suficiente, pero seguro que lles poderá explicar suficientemente ben que isto está absolutamente axustado á lei. E despois, con respecto
as facturas que son de gas natural, que son a meirande parte delas e que conforman o gran conxunto, porque no demais estamos falando dunhas cuantías que, desde logo, non exceden das 3 cifras, nun contexto de 300.000 euros que traemos hoxe á aprobación, foron emitidas e devoltas para agrupar as que son de gas natural. Pero eu sei que a cuestión que non viña por aí. Despois di como estamos ahora mismo valorando esas facturas, ou igual que tamén o preguntaba o do Bloque Nacionalista Galego, pois estamos facendo a través dunha aplicación, antes facíase a través da FAEPAC, agora mesmo a través dunha aplicación a que eu mesmo teño acceso, e despois tamén comenta aquí que o concelleiro do BNG, ou igual que hoxe dixo, pregunta se serían as últimas, eu creo que sí. Desde logo, se van vir facturas eléctricas a extrajudicial a partir de agora vai ser algo moi residual. Pode que quedar algunha residual de atrás, volvemos ao mesmo. Non todo depende de nós, pero nós agardamos que sí. Despois, entramos na cuestión que eu creo que é estructural á hora de valorar esa comisión informativa. É que houve un comentario, ademais que xa teño repetido noutras ocasións, que aquí non consta que é moi importante. Non todo canto sucede con respecto aos pagos de facturas depende exclusivamente da acción ou da omisión por parte do Concello de Cerceda. Hai determinadas cuestións que tamén dependen das comercializadoras. Eu, nese sentido, o que lle podo dicir é había 4 suministros que eran de gas natural, 4 de 300 suministros, que por un erro que tiveron non se inseriron e seguiuselle cobrando a CHC, que ao mellor é a explicación, que tamén admito que faltou en comisión informativa. Pero había 4 suministros que se seguiron cobrando a CHC. Agora ben, estamos falando dunhas cuantías moi reducidas, no contexto dunha cuestión contable que eu creo que dá para falar de moitas cuestións estructurais con respecto ao Concello de Cerceda. E pedir un informe para iso, eu creo que de vez en cando, tamén francamente se pode falar, dialogar, volver a facer unha chamada, nese sentido nós sempre estamos abertos. Non vai haber ningún problema por iso. Eu creo que un informe antes de pleno para unha cuestión tan residual, porque vostede seguro que o revisou e podenos incluso explicar cal é a cuantía desas facturas de CHC ou desas facturas que veñen dantes sin ser de gas natural, que son as que establecen isto, pois xa lle digo, eu creo que é algo que non necesitábamos, desde logo, para este viaxe, tantas alforxas como este informe, que está ben pedilo, e desde logo que o faga, non hai problema. Entón, se existía unha dúbida razoable sobre a legalidade destas facturas, agardo que co que lle estou dicindo que quede resolta, porque desde logo está ben tramitado e teñen que ir a recoñecemento extrajudicial de crédito. Digo que está ben tramitado o punto de acordo que hoxe traemos aquí, pero desde logo non é unha orde de magnitude esas facturas importante, deso non cabe ningunha dúda. Despois, sobre esa cuestión dos expedientes extrajudiciais de crédito, o que falamos debería quedar solucionado en 2024, xa antes o comentei. Por qué? Porque agora mesmo está en vigor ese contrato do suministro eléctrico e, ademais, temos un orzamento aprobado, que ese é o factor máis importante, porque se houbéramos tido crédito no 2023, xa non houbéramos tido esta cuantía agora no 2024. De feito, o nivel de previsión é fácil de entender. Non é casualidade que aprobemos este ano en extrajudiciais 1.300.000 euros e que tivéramos recentemente a noticia de que temos un remanente líquido de tesorería procedente do exercicio anterior de 1.700.000 euros. Por lo tanto, a priori, sobre suministración eléctrica, debería ser o último pleno de facturas extrajudiciais. Agora ben, se como é habitual imos ir ao punto e a coma, pois non quita que por parte de algunha comercializadora poida haber outra factura noutro momento. Nese sentido, dende o punto de vista da regularización a que antes facía referencia, si especificarlle os prezos nos que nos estamos movendo con este novo contrato, que ademais son os máis novos, desde que temos en uso unha aplicación que usamos, os máis baixos, perdón, desde que temos en uso unha aplicación que usamos nos últimos anos. Estamos pagando neste momento ao ritmo destes días 397.000 euros ao ano. 397.000 euros ao ano. Baixar da franxa dos 400.000 é algo que, desde logo, non se dera nos últimos 7-8 anos. Conseguiuse baixar o precio kilovatio hora dos 0,30 aos 0,176. E despois, esta creo que é unha cuestión, está claro,
de interese público e que estamos conseguindo, por qué? Porque houve un momento dado onde estar no mercado regulado nos estaba favorecendo o feito de baixar en grandísima medida as contías do prezo da luz con respecto ao que tiñan outros concellos, pero houve un momento onde foi máis interesante ir ao mercado libre, así se fixo, e foi Gas Natural quen colliu este contrato, e esa é a realidade de hoxendía. Todo isto é pasado, son expedientes do pasado que neste momento, felizmente, estamos liberando para pagar e, sobre todo, para quedar na situación normalizada que sempre pretendemos. Falamos sempre que estábamos nun momento de intervención moi complicado, porque tivemos unha ausencia moi importante durante moitísimos meses. Eu, persoalmente, como alcalde, podo confesalo con toda a empatía, síntome moi aliviado, sinto unha descarga de presión encima moi importante, porque, evidentemente, iso estaba afectando ao modo de xestionar e de tramitar aquí dentro da Casa Consistorial, e a partir de agora o que temos é que mirar ao futuro. Despois, quería facer tamén unha mención importante, porque cando imos este tipo de puntos, é relevante decir que, oye, está aprobado dentro do orzamento do 2024. Por qué? Porque hai crédito para facelo. Eu recordo perfectamente como no mes de abril, cando aprobamos o orzamento, se nos preguntou se tiñamos un plan B para aquel parque eólico que estaba previsto e que non entraba, en principio, nos plans que se acabara instalando este ano. Efectivamente, eu dixen, non, é que está o plan A. Entón, botóusenos en contra cun dos argumentos que era o descuadre, pero agora mesmo temos remanente de máis de 1.700.000 euros. E temos recibido dos tributos extra do Estado 500.000 euros. E sabemos, a ciencia certa, que sobre a partida de persoal vamos a forrar a final de ano máis de 200.000 euros. Entón, a previsión está aí. É o que nos vai permitir tamén, a nivel contable, durante o orzamento de 2024, impulsar a grandísima maioría das inversións, algo que desde logo celebramos, e tamén, volvo a incidir, no dato da previsión. 1.700.000 euros de remanente, 1.300.000 euros de gastos que quedaron pendentes do 2023, a vida conta das circunstancias tan excepcionais polas que tivemos que pasar. Despois, pregunta sobre o pleno de xuño, pero mira, voulle facer unha aclaración do pleno de xuño das extrajudiciais que igual non o sabían, pero xa lle explico eu. O pleno de xuño veuse aquí, ao Salón de Plenos, porque queríamos debatir sobre esa cuestión e queríamos que pasara por diante da oposición. Pero esas facturas non tiñan falta de aprobarse en pleno extrajudicial, porque xa foron consignadas como recoñecemento extrajudicial de crédito, poden comprobar nas inversións do orzamento en abril, que nos chamou a atención que pasaran absolutamente inadvertidas, porque desde logo sería o máis polémico, de aí que despois, en xuño, cando efectivamente chegaron aquí en riba da mesa, pois, evidentemente, xeran certas friccións políticas. Pero a ese pleno veuse simplemente porque queríamos debatir e, desde logo, non queríamos aprobar esa cuantía sin que vostedes poderan esgrimir os seus argumentos e nós tamén esgrimir os nosos e comentar todo o que comentamos, e eu creo que, nese sentido, tamén foi un exercicio de transparencia pola nosa parte. Pero xa foron consignados como Rext. Advertimos que probablemente vostedes non se decataran e, polo tanto, trouxémolo aquí. Despois, pregunta o portavoz do Bloque Nacionalista Galego de se son contrastadas estas facturas, e eran contrastadas coa FAEPAC, como lle digo, as que eran antes do propio contrato, que son as que temos aquí, que son previas ao establecemento do contrato e que son do exercicio 2023 con respecto a este primeiro punto, e hoxe en día temos en aplicación, vaya a redundancia en aplicación, non? Sobre o que me pregunta da auga, eu quedei un pouco anonadado co sentido da pregunta, porque, en todo caso, o punto que trae unha factura que pode ter algo que ver co suministro da auga é o punto segundo, non é o punto primeiro, que é unha factura de Espina e Delfín dunha cuantía concreta de 1.300 euros aproximadamente, 2.313,58, que é dunha ampliación de diámetro. Pode ser que a vostede lle leva a dúbida, porque, se non me equivoco, figura nos documentos como sustitución ou algo semellante. Por lo tanto, a sustitución, evidentemente, teria que facerse xa a cargo a propia empresa no mantemento do servizo. Pero é unha ampliación de diámetro, porque o diámetro non daba abasto para a cortella. E despois, sobre se coa empresa de augas se fixo algunha auditoría, entendo que sí, quero pensar que sí, non teño constancia efectiva e visible de que fora así,
pero iso podemos comprobalo e darlle resposta sin ningún tipo de problema. Damos a palabra ao portavoz do Partido Popular, neste caso, que é Alfonso. Pois moitas gracias pola detallada resposta. En primeiro lugar, a cuestión de que se admiten as preguntas despois da comisión informativa pois era algo que desconocíamos e agradecese porque a verdade que faise moito máis áxil a resposta de dúbidas que porque preparar os documentos hai que xustificalo todo para que se responda. Entón, pois, bueno, terémoslo en conta para as próximas. Se tomei ben os datos, o kilovatio hora pasou de 0,30 a 0,176. Entón, tamén darlle o agradecemento, a felicitación, porque en xullo de 2023, cando lle dixemos que o suministro de enerxía non ten que ir con contrato menor, que se ten que licitar nun suministro, xa decíamos que o que asistiran as empresas e presentasen ofertas, a concurrencia de empresas normalmente fai que baixe o precio. Que aquí se cambiou a tarifa, perfecto, pero o que se fixo foi abaratar o precio do kilovatio hora que paga o Concello, que é realmente, a parte do cumprimento legal e a obligación de cumprir a lei de contratos do sector público, pois é o que buscábamos, sacarlle maior partido ao orzamento do Concello de Cerceda. Por lo tanto, pois tamén estamos totalmente de acordo en que se avanzase neste sentido. O que nos extraña un pouco máis foi pois que hoxe chegase unha convocatoria de xunta de goberno local para mañán, de hoxe para mañán, cando vostede xa nos ten a nos presentada algunha queixa, algunha protesta, porque lle presentamos os roubos e preguntas dun día para outro, tal como prevé o ROM, pois hoxe que nos invite xusto do tema que se falou esta semana. Agradecemos a invitación, evidentemente a contratación está delegada na xunta de goberno e cando hai asuntos de contratación, pois ten que invitar, ou o correcto é que invite aos concelleiros, aos membros do pleno. Pero extrañanos a cuestión de que se vai a falar mañán da ampliación da prórroga do contrato de enerxía, que xusto estamos falando esta semana do tema. Sobre o tema de que o recoñecemento extrajudicial de xuño non ten que ir a pleno, de ler os informes de intervención, a verdad que o deixa bastante claro co tema de 2020, o informe do Tribunal de Contas de 2020, deixa bastante claro que corresponde ao alcalde facer os pagos cando está correctamente contratado a actuación, e despois as actuacións en recoñecemento extrajudicial de crédito que se teñen que levar a pleno, e que o di nos dous informes. Entonces, extrañanos isto, pero tampouco é algo que nos vayamos a dedicar demasiado tempo, porque nos orzamentos, se non vimos este importe, foi porque nos centramos na cuestión de que o informe de intervención era desfavorable. Entón, estamos dicindo, como se en abril, no pleno de abril, cando dixo que non nos deramos conta, o que nos sorprende a nós é que de alguma forma que se felicite, ou non sei exactamente como chamarlle, de que non viramos isto e que o trouxeron porque querían debatir a pleno de xuño o reconocemento extrajudicial. A fórmula do reconocemento extrajudicial xa di que ten que ir a pleno. Esa é a tramitación, polo menos na parte técnica que ten para asesoralo, pois aparece eso. Entonces, sorpréndenos que se nos lo poidera aclarar un pouquiño a que se refiere, pero no fondo cumprir a lei de contratos, responsabilidade legal e abaratar os precios é o que realmente estábamos pedindo. Somos oposición constructiva, non vimos aquí a buscar o fallo. Bueno, eu terei que pedir desculpas porque non estou no meu mellor día ni no meu mellor momento e xa me marean tantos números, tantos decretos, tanta tontería e demais. Sinceramente, se efectivamente hai facturas que hai que pagar, habrá que pagalas. Agora sí, volvo a repetir, es decir, esperemos que sexen as últimas e en todo caso eu supoño que o goberno deste Concello poderá falar con esa empresa ou con outras empresas suministradoras deste Concello e preguntar se vai haber máis facturas. Porque, en todo caso, vostedes estánme dicindo que prevén que non haxe máis facturas, pero non me están asegurando que mañán presenten aquí unha factura de 1 millón de euros. Entón, por lo tanto, efectivamente, eu ou a miña empresa, cando lle pido algo a un proveedor, primeiro teño un orzamento, pero en todo caso, se non o teño, sei que me van presentar unha factura por ese suministro.
e que non me van a andar presentando 50.000 facturas. Eu entendo que o noso goberno local é soberano e sabrá aclarar, ou polo menos preguntar a estas empresas se vai haber máis facturas. Ben, con respecto á intervención de Alberto e de Alfonso, a que empezan os dous por A, e polo tanto é fácil tender á confusión, teñen que desculpar. Con respecto á intervención de Alfonso, neste momento, portavoz do Partido Popular, miren, cando falamos do contrato de suministración eléctrica no ano pasado, está grabado en pleno de xullo, pódeno comprobar, eu dixen aquí que sacábamos ese contrato, que ata se pode entender como unha animalada, a nivel de regularización, que sacábamos ese contrato co simple obxectivo de aforrar. E aforrouse. Por lo tanto, eu creo que non hai que facer maiores comentarios ao respecto do acerto do goberno e do alcalde, porque eu defendín esa postura, que é unha postura a favor do interese público e pódese comprobar como no pleno de xullo de 2023 está grabado, eu dixen aquí, sacamos o contrato da suministración eléctrica co obxectivo do aforro, non sei se foi exactamente con estas palabras, pero ademais, a vida conta de todo o que sucedera hasta ese momento, e a vida conta da subida dos prezos, naquel momento, xusto ao inicio do mandato, con que outro pretexto íamos a sacar. Pero máis alá diso, o máis importante, é o ben para o interés público que, lóxicamente, xera o feito de que se baixen os prezos. Esa é a cuestión máis importante, non a vanidade persoal, nin as ansias, desde logo, de revanchismo sobre un debate de fai máis dun ano. Porque eu sei, polo ben de Cerceda, as razóns cedollas todas. Cedollas todas. Absolutamente todas. Pero o ben da Cerceda é a cuestión máis importante. Nese sentido, creo que non hai que ir aí a ver se facemos pensar que o alcalde consideraba que iba a sacar o contrato a gastar máis. Non, home, o alcalde xa dixo que iba a gastar menos. Por lo tanto, de que estamos falando? E ademais é unha cuestión que ven unha vez, e ven outra, a ver se se repón. Oye, que xa estamos no 2024, xa casi imos cara ao 2025. Os plenos do 2023 están gravados e podense comprobar. Vamos mirar de cara ao futuro. Non estou aquí para darlle consellos a ninguén, e cada quen é libre de recollelos, pero xa me fai gracia a decir a verdade. Despois, sobre a Xunta de Goberno Local, cando é un tema de contratación, faise o convite, pero non é por parte do alcalde, polo tanto eu descoñecíao, e o certo é que eu, o mércores, cando firmei, pois non dou tempo a incluir ese expediente na Xunta de Goberno Local. E por plazos, ten que ir agora e fixos unha xunta de goberno local extraordinaria o venres, precisamente, para prorrogar ese contrato e para xerar o aforro, que volvemos ao mismo. Ao final, o aforro é moito máis importante que a presencia da oposición, que a presencia do alcalde, que a presencia dos concelleiros do goberno. É o interés público número 1. Se o documento non estivo preparado o mércores, pois está para mañá, e nese sentido, pois vaise a aprobar, previsiblemente, porque, lóxicamente, conto cos votos a favor de todos os membros da Xunta de Goberno Local, que, se non me equivoco, está convocada para as 10. Porque se fora a mediodía eu non podo estar presente, pero, bueno, indistintamente podería presidir outra persoa. Despois, o expediente extrajudicial ten que ir a pleno. Sí, pero é que aquele expediente extrajudicial xa foi a pleno. En abril do 2024, xa se aprobaron eses créditos. O expediente extrajudicial é unha aprobación de crédito. Aprobouse en abril. Despois, esas facturas, pois era un montante importante, 1 millón de euros. Oye, eu pode que sobrecaia sobre os meus sombreiros ou pode que o traia aquí, porque é unha facultade que teño. E por iso se trouxo aquí ao Salón de Plenos, pero aprobado, xa fora en abril. Xa estaba no propio orzamento. Teñeno fácil, se o queren ver dun xeito simple e sinxelo, comproban uns investimentos que figuran como REXT, que son os que despois se aprobaron no pleno de xullo, ou é que pensaron que aqueles investimentos estaban pendentes de facer e que non estaban feitos. O sea, nese sentido, creo que se fai moi evidente. E despois, o que lle decía do orzamento é unha parte importantísima, porque o papel dun alcalde é un papel dun goberno, porque volvemos ao que teño dito algunha vez, que alcalde polo libro é calquera, en determinados momentos é arriesgar. Había un informe de intervención que decía que estaba descuadrado o orzamento. Xa verán como non vai estar. Xa verán como imos a volver a ter remanente, porque xa o tivemos de feito, pero ímolo ter tamén no exercicio de 2024. Non o duden. Pero en determinados momentos hai que arriesgar. É o que quero poñer en valor. Alcalde polo libro absolutamente sería calquera.
porque estamos sempre cinguíndonos aos informes técnicos. Pero a política é outra cousa. Nese sentido, entendo tamén o certo malestar que expresa Alberti. E despois, cando me din o da lei de contratos, oye, pareceme fantástico. Pero punto número 1. No seguinte punto hai un punto dunha aprobación dunha factura de Espina e Delfín que está en contrato. Punto número 2. Aquí rixe o imperio da lei. Os primeiros interesados, lóxicamente, en adherirse á lei de contratos somos nós mesmos, xa por seguridade xurídica propia. Eu creo que ata aí podemos chegar todos. Outra cousa que moitas veces o traballo dos funcionarios dá para o que dá, a elaboración dos pliegos dá para o que dá, pero nós temos unha firme convicción de darlle para adiante e de regularizarnos. Que é certo que non se está cometendo ningún delito, pero, oye, as irregularidades non son boas, mellor regularizarse. Quen vai a discutir ao respecto diso? E despois tamén decirlle, neste punto de vista, xa falando da coherencia política. Vostedes están facendo moito fincapé na cuestión das leis de contratos. Paréceme interesante. Pero a nivel fronterizo tamén sería bo que outros gobernos que hai por aquí, que son do Partido Popular, e que desde logo respeto moito, e que por experiencia lles concedo pois unha maior fiabilidade de criterio que a que poidan ter vostedes, están argumentando ante as críticas da oposición pola falta de regularización na lei de contratos cuestións moi semellantes ás que vostedes están dicindo. De feito, eu podería ler aquí unha nova na cal unha oposición lle di a un alcalde da zona que é incapaz de regularizar varios contratos de suministración ou prestación de servizos que están vencidos. Fala de praga e considera que se dá unha flagrante vulneración do establecido na lei de contratos do sector público. Poderíanos suscribir. Resposta do alcalde, neste caso do Partido Popular. Trátase dun problema que non é de vontade política, senón de sobrecarga de traballo nos departamentos técnicos municipais. Suscribo. Defendo o seu traballo, pero dá para o que dá. Suscribo. Expuxo, á vez que revelou que se están elaborando varios pregos para a súa posterior licitación. Tamén nós estamos empezando co de actividades e temos unha providencia para regularizar todos, que xa comentei tamén fai 2 meses. De todos modos, o rexedor advertiu de que aposto ao día deses contratos terá unha considerable repercusión nas contas municipais pola alza de custos. Fala dun servizo en concreto que subirá dos 600.000 euros ao millón. A mesma situación se vai dar aquí, pero non teñen problema, porque nós imos ser perfectamente capaces de abastecela. Por qué? Porque nós, a hora de sacar ese equilibrio e ese progreso do territorio ao que sempre facemos as referencias, temos soberanía suficiente para tratar de buscar recursos. Xa pasou todos estes anos co peche da central térmica, coa crise derivada da guerra de Ucraína, coa pandemia. Oye, aquí non se tocou ningún imposto. Agora só o canon de Sogama, seguramente, aí, ou igual coas outros concellos de arredor, pois haxa que chegar a acordos e subir esa tasa. Pero aquí non se subiu ningún imposto estrutural, foise afrontando todo iso, e esas son as cuestións estruturais que son importantes e que ademais a xente está desexando que falemos. Porque eu escoito moitas veces a xente e di, oye, pero moitas veces non se falan das cuestións estruturais nos plenos. Eu digo, eu contesto ao que me respondo, ao que me din. Evidentemente. Cíngome, por respeto, a contestar ao que me din, e creo que fago sempre moito ao detalle e con intensidade, iso non mo discutirán. Despois, con respecto á intervención do Bloque Nacionalista Galego e da suministración eléctrica, efectivamente esperamos que sexan as últimas. Eu xa lle anticipo, no exercicio que ven non vai haber unha cuantía de facturas extrajudiciais parecida a deste ano, nin de broma. Por qué? Porque este ano estivemos afectados por unhas circunstancias moi excepcionais, como foi esa falta de intervención, non podemos aprobar o orzamento, polo tanto non tiñamos crédito para darlle adiante a todas esas cuestións durante o ano 2023 e houve que executalas no 2024. Pero da suministración eléctrica, unha vez que está o contrato con gas natural en vigor, que se prorroga e que, desde logo, unha vez que estamos regularizados, unha vez que vayamos hacia a súa caducidade, pretenderemos renovar con eso ou con calquera outra empresa que licite e que gane, pois a nosa idea é evitar que acontece isto cos suministros eléctricos. E despois, sobre o que medido que van facer outras empresas e outros colectivos coas facturas, entenderá que eu a duras penas controlo as miñas accións, a duras penas controlo as miñas verbas, pero as accións e as verbas de outras persoas, ou incluso máis apropiado ou menos da facturación que empreguen, é moi difícil de controlar. Nós, polos datos que nós temos, creemos que non nos van chegar máis facturas deste tipo. Se chegaran, xa lle anticipo que son absolutamente residuais, porque senón xa saltarían. Pero é posible que cheguen. Eu creo que non van chegar. Xa digo, eu creo que, en principio, este debería ser o último expediente extrajudicial de crédito do ano, e se houber algún outro, vai ser unha cuestión moi menor. Damos, polo tanto, por debatido este punto e procedemos ao seu voto. Votos a favor,
9, votos en contra, non hai, e abstencións, 4. Pasamos agora ao segundo punto, que é a aprobación dun importe en facturas de 39.947,49 euros. Falamos antes delas, facturas eléctricas presentadas durante o exercicio 2024. Tamén unha factura do SGAE por unha actuación, se non me equivoco, teatral, e unha factura de Espina e Delfín, que era ese aumento do diámetro do abastecemento da auga na aldea da Cortella de 2.313,58 euros. Con respecto as facturas eléctricas, pois xa é obvio o que antes decía, que agora mesmo temos un contrato que palia este tipo de situacións e, polo tanto, non se van dar de agora en diante, estáse pagando un tempo de forma e con crédito as facturas eléctricas de hoxe en día. E, ao final, tamén, a explicación que sempre dou como introducción de que a falta de orzamento no 2023 condicionou esa potencial aprobación deste expediente durante o propio exercicio 2023. Teñen a palabra. Bueno, nós neste punto é un pouco os argumentos que xa comentamos no punto anterior, e xa damos por debatido. Nós tamén xa comentamos antes que era o punto 1 e 2, por iso dixen o de Espina e Delfín, pero extraño olle moito ao señor alcalde, supoño que non me oíu moi ben, pero en todo caso volvo a reiterar que me gustaría que se mirase un pouco o traballo desta empresa neste concello. Comprobarase, e tamén cabe recordar que aí hai un contrato que é de depuración que neste momento está tamén caduco. É un dos que, se non me equivoco, está na providencia que emitín para regularizar. Se non hai máis cuestións ao respecto, procedemos á votación deste punto. Votos a favor, 9, abstencións, 4, queda en consecuencia aprobado. E imos agora ao terceiro dos puntos da orde do día, que é aprobar as contas da Sociedade Mercantil Municipal Radio Televisión do Cerceda S.L. en liquidación correspondentes aos exercicios orzamentarios do 17 ao 23, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 e 2023. Isto faise coa entrada en vigor da Lei Montoro. Hai que recordar que naquele momento as sociedades mercantís vincelladas á administración pública que deran pérdidas, que foran deficitarias, pois había que pechalas. É un proceso que foi largo, seguramente se tiña que resolver antes, pero nós estamos satisfeitos tamén de estar liquidando a propia sociedade, de ter asumido ese persoal no Concello, de poder replantearnos e mirar cara ao futuro nese sentido. Simplemente decir que ao extinguir a sociedade é condición obrigatoria pois ir dando conta desas contas e posteriormente, por suposto, darase conta tamén da do 2024, que hai que recordar que esa sociedade foi integrada no Concello e agora mesmo pois está en vías de extinción, pero foi integrada no Concello no pleno de orzamentos de abril do 2024. Non sei se queren comentar algo. Bueno, neste punto, nós o que queríamos era preguntar por que se alargou tanto o proceso, porque, a pesar dos moitos reparos que puxo a intervención neste asunto ao largo de todos estes anos, e das notas, dos informes de secretaría, donde se falaba que había que parar a emisión. Pasaron varios interventores e todos foron facendo reparos ás transferencias de capital que se foron facendo, e o alcalde foi pagando, foi facendo esas transferencias de capital a pesar dos reparos dos servicios de intervención. Entón, queríamos preguntar por que se tardou tanto, como se entende que se veu cumplindo a legalidade neste tempo, que nos los poides explicar. Gracias. Ben, dende Banegá sobreentendemos que isto chega a estas alturas porque, bueno, efectivamente, despois da Lei Montoro, non se quería pechar a nosa Radio Televisión Cerceda e tampouco despedir aos traballadores. Ese é o que
supoño que se trae ou que se veu facendo ata agora. Aquí falase do ano 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Entendemos por parte do BNG que estas son as últimas aprobacións de contas desta sociedade mercantil? Entendemos que sí, pero gostaríanos que nos confirmase o señor alcalde. Vamos a ver, eu podo facer propias tamén esas verbas, sen dúbida, de Alberto ao considerar a pregunta do portavoz do Partido Popular, hoxe, Alfonso, sobre un dos motivos, sin dúda, foi ese. Lóxicamente, facelo dun modo regularizado, seguindo ese itinerario que marcaba un informe de Secretaría, que é certo que é extemporáneo, porque no ano 2017 o persoal era maior, as condicións eran outras, pero evitar eses despidos, ou polo menos non ter litixios ao respecto, e desde logo ter empatía con xente que leva aquí moitísimos anos, tantos anos como moitos dos funcionarios que máis anos levan nesta casa consistorial, pois foi un motivo moi importante. Despois, en principio, a última conta debería ser a do 2024, que tamén a traeremos a pleno, xa o anuncio, e despois os propios informes do secretario e todo a ese respecto irán integrados, salvo que el me corrixa en mellor coñecemento do dereito, na conta xeral do 2023, que lóxicamente tamén traeremos, e despois nunha conta xeral de 2024, que terá que vir a pleno xa ben avanzado o ano 2025. Despois, sobre o que me din do pasado e de como foi, é certo que, oye, seguramente non hai que escondelo, pois o proceso que pasou o anterior goberno, o anterior alcalde do Partido Socialista aqueles anos, pois tamén lle dificultaría coller o toro polos cornos con respecto a esta cuestión. Descoñezo, é unha cuestión que heredei, unha sociedade en liquidación que estaba sendo así dende facía 3 anos, evidentemente alongouse o proceso, pero hai unha cuestión que é moi importante. Podemos falar das transferencias de capital e dos reparos que houbo, reparos vai non saber sempre, hainos en todas as administracións, a única maneira de evitar os reparos é non facer nada, pero non facer nada é un problema en si mesmo, pero tamén podemos centrarnos no aquí e no agora, que é moi saludable na administración, pero sin duda tamén na vida política e na vida persoal. Vamos a centrarnos no aquí e no agora, vamos a plantear pois como podemos integrar esa xente e como podemos mirar de cara ao futuro. Neste momento están incluídos na RPT, como ben vostedes saben, e a nosa idea, pois por momentos, precisamente como que estamos vivindo neste momento, é esa continuidade da propia radio e televisión integrada no propio Concello de Cerceda, pero, desde logo, iso tamén daría para outro debate ao respecto. Non sei se queren comentar algo. Bueno, simplemente resaltar que nós tamén estamos a favor de que continúen esa emisión, xo dixemos nos distintos plenos onde falamos do tema, de que a xente pois, que siga traballando e que se fale da actualidade do Concello e que se informe pois, as veciñas e veciños de Cerceda, totalmente a favor. Só preguntábamos por que pois, levou tanto tempo se en 2017. Miramos para diante e estamos a favor. Desde que ano, desde que data, mellor dito, estes traballadores pasan a ser, ou van pasar a ser, persoal deste Concello, cando se liquida realmente a Radio e Televisión de Cerceda. Bueno, agradecerlle desde logo o tono e a disposición pola declaración que acaba de facer o portavoz do Partido Popular e despois, con respecto a cando pasa ese persoal ao Concello, xa pasou na aprobación do orzamento 2024. Un orzamento é un documento moi longo, é moi tedioso, polo tanto, eu descoñezo se naquel momento, a nivel neuronal, abrín o libro por esa páxina e vos lo expliquei. Penso que se dixera, non o recordo exactamente, penso que si se dixera que ese persoal pasou a formar parte do Concello e nese momento, con a entrada en vigor do orzamento. Agora mesmo, a sociedade vai se extinguir, vai se facer un contrato para esa extinción. É unha extinción dunha sociedade mercantil que ten que ir adherida ao dereito mercantil e que, polo tanto, teñen que facer especialistas na materia máis alá do persoal co que contamos aquí na Casa Consistorial. Eu agardo que nos próximos meses que se extinga, pero no que é o personal xa está desembarcado, xa pasou a bifurcación, xa está inserido absolutamente no propio Concello de Cerceda, se ben é certo que terán que pasar por un proceso de consolidación, como outro moito persoal ten pasado ao longo da historia. Sen máis, procedemos á votación deste punto. Votos a favor,
13, abstencións e votos en contra non hai, e, polo tanto, queda aprobado. Damos paso agora ás mocións. Presentou 3 o Partido Popular e presentou unha ao Partido Socialista. Comezamos polo do Partido Popular. Ten a palabra o portavoz ou a portavoz que considere. Ola, que tal? Boas tardes a todos. Pois unha das mocións que queríamos expoñer aquí un pouquiño era a moción relativa ao canon de Sogama, que estes días está tanto de moda que, bueno, de moda non é unha moda, pero, bueno, que está tanto no medio de comunicación que tanto se está falando, non? Por tanto, vou facer un pouquiño a exposición de motivos. A mediados deste ano, a Sociedade Galega do Medio Ambiente procedeu a actualizar o canon do 2024 tras as medidas aplicadas polo Estado no marco da Lei 7/2022 do 8 de abril, de residuos a solos contaminados para unha economía circular, como, por exemplo, os impostos ao vertido e á incinerización, un tributo que representou o pasado ano unha cuantía de 9,1 millóns de euros que a empresa pública soportou cos seus propios recursos, opeando así aos concellos para non gravar as arcas municipales. Ademais, a través dunha orde ministerial publicada a mediados de 2023, o Goberno Central suprimiu a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, comprometida ata o ano 2026, momento no que finalizaría a súa vida útil, e diminuiu a retribución á explotación da planta de cogeneración, ademais de recuperar o imposto eléctrico do 7%. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos 2022, a Xunta de Galicia presentou alegacións á implantación dos novos impostos ao tempo que pediu a FEGAN que a secundara, facendo este oídos xordos á solicitude trasladada polo Goberno Autonómico. Se ben o Estado e o propio Partido Socialista escúdanse no argumento de que a aplicación dos impostos ao vertido e á incinerización obedece á transposición dunha directiva europea. O certo é que, na actualidade, a práctica totalidade dos países europeos non instauran estes tributos. De cara ao 2025, procedeuse ao anuncio de que Sogama prevé establecer unha nova actualización do canon, dada a intención do Estado de dar continuidade a estas medidas como o ano pasado. Isto supería que dunha media de 66 euros tonelada que os concellos abonan este ano, gracias tamén á aportación da Xunta, que a través dun fondo de cooperación local, adicional de 12 euros tonelada, senón serían 78 euros. Pero pénsase que o canon do próximo exercicio ascendería a 108 euros tonelada. Por isto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta as seguintes propostas de acordo. Exixir ao Goberno Central que dea marcha atrás e suprima todos os impostos que graven a actividade do tratamento de residuos, exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama ao que tiña dereito ata o final da súa vida útil do ano 2026. E unha vez que o Goberno Central atenda estas peticións, pois exigir a Sogama que se comprometa a non aplicar a subida prevista para este 2025. Votamos a urxencia desta moción. Votos a favor. 13, abstencións e votos en contra non hai. Ten a palabra o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben. Que outro tipo de tratamentos, como pode ser a compostaxe. Moito máis. Por todo o que iso conleva.
E despois hai outra cuestión que seguimos defendendo por parte do BNG de Cerceda, unha e outra vez, en contra do goberno local que estivo sempre aquí gobernando. Cerceda non debería pagar a cota do lixo. Cerceda non debería pagar a cota do lixo por todo o problema que supón ter esa empresa no noso concello. Pois por esa problemática, o noso concello non debería pagar esa cota de lixo. E iso faise chegando a un acordo con esa empresa. Non se fai de outra maneira. Non se fai por outra maneira. Despois, vou dar datos. A que lle interesa. Galiza, no seu tempo, tiña un problema co lixo. Naquele tempo, a Xunta, gobernada tamén polo PP, decidiu incinerar ese lixo. E decidiu quedarse o 51% da empresa que fundan co 51% das accións eles mesmos e o 49% cederllos a Fenosa, para que Fenosa siga enriquecéndose a conta dos galegos. Ben, o 50% do lixo xerado no noso país é orgánico, con a fácil compostaxe. O sea, se facemos a compostaxe dese lixo, xa nos queda a mitad dun problema. A mitad dun problema. Pero resulta que o 13% é cartón e papel, o 10% é vidro, o 7% son outros residuos que se poden reciclar facilmente e, efectivamente, falamos entre un 10 e un 12% de residuos que tería unha problemática reciclaxe e que aí habría que mirar cal sería o mellor tratamento, se unha incineración, se un vertedeiro controlado ou tal. Habría que cuestionarse eso. Entón, polo tanto, eu que me veño agora ao Partido Popular e tamén ao Partido Socialista con incrementar non sei que non sei canto, mira, é que me causa risa todo isto, porque xa digo, primeiro, o 50% da Xunta, ou digo de Sogama, é da Xunta, é do PP. Entón, polo tanto, é o PP quen quere aprobar esta subida. E despois sigo reiterando e seguiremos reiterando sempre que Cerceda non ten que pagar esa cota do lixo. Bueno, con respecto ao que dice Alberto, evidentemente sí, Sogama o 50% é a Xunta, o 49% é unha empresa privada, pero non deixa de ser unha empresa. As empresas, como ben sabes, teñen uns ingrestos, teñen uns gastos. Agora aquí, por uns impostos e por unha supresión de unhas subvencións ou uns beneficios a esta empresa, pois os números non lle dan, non? Este ano pasado asumiu esas perdas a propia empresa, que será Sogama tamén, evidentemente, e este ano pois di que ten que establecer unha subida do canon. Sí que é certo tamén que, bueno, cando tiñamos elaborado este documento, pois saliu unha noticia posterior donde di que Sogama vai a subir o 60% desta subida do canon, que, bueno, xa é unha boa noticia, non? Da subida que vai haber, o 60% asume Sogama, é positivo. Nos instamos simplemente ao goberno de España que retrase a imposición deses impostos, que igual que fixeron moitos países europeos, pois para que non nos agrave aos concellos. O modelo Sogama, todo é mellorable. Eu levo 25 anos como asalariado da empresa de Sogama, igual que Ángel, por exemplo. E como, paralelamente, teño unha actividade empresarial de transporte e de gestor de residuos, que, bueno, sí que é certo que o 90% residuo industrial e o resto é, bueno, resto de mercancías ou de RSU. E podo dicir que na miña experiencia o modelo Sogama é o menos mal a día de hoxe. Conozo as plantas do noso compañero de Asturias de Cogersa, do Consorcio de Castilla e León de Gersul, da Comunidade de Madrid de TIR Madrid, e poderia seguir falando das de tamén conozas de Extremadura, Navarra e algunha da zona de Rioja, País Vasco. E podo asegurar que o modelo Sogama é o menos malo. Que é mellorable? Claro que sí, todo é mellorable. Hasta nós como personas podemos mellorar e o modelo de Sogama é mellorable. Utópicamente, porque a este volumen de residuos que hai en Galicia, facer unha gestión mellor, pois, ten as súas consecuencias. Fálase do compostaje, como ben dís, Alberto. Facer compostaje podese facer. Ora, que facemos co compostaje despois? A metade da xente non utiliza ese compostaje. E a Sogama ten tamén agora
os composteiros, e ten a fracción de orgánico que está recollendo a parte para facer compostaje. Está en proceso e vamos polo camiño tamén do que dis para mellorar, aínda que ten unha difícil salida. Porque, xa te digo, na miña experiencia que teño, pois veixo moitas plantas de compostaje que non funcionan. É unha realidade. Por tanto, Sogama é quizás ahora mismo o modelo menos malo. Que é mellorable? Claro que sí. Levalo á práctica. Tamén é ben certo que aquí en Galicia temos dous modelos máis. O modelo da Mancomunidade da Barbanza, que o gestiona FCC, que era o modelo que no seu día dicían que era o modelo do bloque, e igual que está na Coruña o modelo de Nostián, que era o modelo do PSOE naquele momento cando se empezou todo todo o tema dos residuos, non? Calquera deles costa o canon é maior que o do Sogama. Por tanto, creo que non se fai tan mal. E o canon que establece Sogama é un dos máis baixos de España tamén. O sea, que creo que hai que ter en cuenta iso. Que é mellorable, sí. Ahora, creo que os números non son tan malos tampouco. E despois tamén outra cousa. Igual que comparto con usted que Cerceda, pois, gustaríanos que non pagase, non? Estaría moi ben, non? Que esa relación Sogama-Cerceda, a Xunta, pois polo feito de que xa asumimos o feito de que este aquí Sogama, pois que non paguemos, pois sería unha gran moi boa noticia que compartimos e apoiaríamolo, pero bueno, despois tamén a calquer concello é voluntario que se adira ao modelo do Sogama ou do PP. Un concello, se non está contento co modelo do Sogama, pode marchar. Tan sencillo como eso. Temos o Consorcio das Mariñas aí na Coruña, pois que non vayan aquí a Cerceda. Que algún ten problemas ali ou que ten mellor precio aquí, pois sal dali e ven para aquí. Esta é unha realidade. Nós, por tanto, simplemente instamos nos 3 puntos que dixemos ao goberno pois para que se mellore e para que paguemos menos. E tamén recordo que a Xunta pois vai asumir o 60% desta subida do canon, que é algo positivo tamén. Eso é todo. Vamos a ver, pola nosa parte, moi ben apuntado por parte de Alberto o feito de que a empresa é pública, pero é un 51% da Xunta e un 49% da Naturgy, que participa, co cal xa se fai moi evidente tamén a onde van tamén determinados ingresos, porque participan aí, non cabe dúda. E, desde logo, ten tamén unha vinculación moi importante co propio aproveitamento eléctrico da instalación. O que din do recibo do lixo, miren, coa actual base legislativa que hai é imposible. Primeiro porque é anticonstitucional. Todos os españois teñen os mesmos dereitos independentemente do territorio. Segundo, porque vai en contra da lei de bases de réxime local, porque os recibos determinados de competencias a nivel municipal hai que repercutirlos á veciñanza para facerse cargo dese custo. E despois, o que se lle podo decir é que non lle quepa dúbida ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego que nós imos seguir sacando por outro lado para investir en Cerceda. Ás veces polas boas e outras veces con máis presión. E con relacións pois máis tediosas, como é normal. Oye, no territorio, ao final, a implantación dunha industria deste tipo pois é moi importante para un concello e o concello ten que xogar as súas bazas, ao igual que eles legitimamente terán que xogar as súas, non? Pero estuvose aprobando un convenio periódicamente, estuvéronse cobrando icios, estivéronse cobrando tasas, IAE, e aí seguiremos, desde logo. E fiscalizando o máximo posible. Eu garantizo-lle que dende que eu son alcalde, ese tornillo apretouse moito máis. E iso foi o que facilitou, precisamente, que ante todas as dificultades que se viñeron dando, non houbera que facer unha subida impositiva importante no Concello de Cerceda. Por qué? Porque eu considero que temos industria para tratar de tirar dela. E o eido medioambiental é moi importante no noso Concello. E daí vai a nosa idea sempre de equilibrio e progreso. Despois, cando di David que Sogama é o modelo do PP, é certo. É o modelo do PP. Pero é o modelo tamén do PSOE de Cerceda. O PSOE de Cerceda, históricamente, por unha cuestión que se caracterizou, foi facer unha defensa a ultranza do que era Sogama e do que representaba, cos seus prós e cos súas contras. Lóxicamente, cos seus beneficios electorais, aseguro que tamén cos seus inconvenientes. Despois, o de marchar, é moi fácil dicilo, pero é que marchar no problema que temos da asunción de competencias que non son propias é asumir que vamos a ter que, dun modo moito máis de cercanía,
ter que solucionar nós o problema dos residuos e da xestión, cando iso non é unha competencia do Concello. O Concello, ao final, fai o servizo da recollida do lixo e transmite, pero ahora mesmo non somos nós que nos temos que facer cargo, nese sentido está claro que estamos moito mellor en Sogama, non cabe dúbida, non polo ben que se porta a Xunta, senón pola circunstancia que estou comentando, porque é unha instalación que abarca moitísimos concellos. Así é certo que nun momento histórico como este, desta subida do canon, e que está en debate, pois ten, digamos que, o seu mérito que o estemos falando precisamente aquí, onde a instalación principal de Sogama está, que é o Concello de Cerceda. Pero eu creo que en Cerceda, cando falamos de Sogama, que non hai que vir cunha moción que non la fagan dende Santiago, que hai que vir cunha moción propia, que faga fincapé en todas as cuestións, moitas delas que seguramente nós sabemos e outros fora non, e que eu seguirei sabendo sempre que sexa polo ben de Cerceda, que desde logo me importa moito máis que o PSDG. Pero este non é o Concello, por citar dous que gobernamos nós, de Redondela ou de Cambados, para traer esta moción, porque teñen que darse conta que, ao mellor, neses sitios poden colala. Pero aquí, a Alberte, ou ao alcalde de Cerceda, con todo o que vive, todo o que sabe desa instalación, non porque eu sexa moi inteligente, senón porque vivo todos os días, creo que vai haber argumentos que é moi difícil que se manteñan en pé. Despois, hai aquí unha frase que di que ao tempo pediu a Afegán que secundara as súas alegacións facendo esta oídos xordos á solicitude trasladada do goberno económico. Mire, Afegán só recibe documentación e normativa autonómica, non normativa estatal. Eles xa pediron esas alegacións, e pediron o propio documento, e segundo me din a min, a Xunta non lle facilitou. Pero, bueno, ese é o de menos. O que sí teño claro é que eu, gracias a Dios, temos remanente. Pero se non o tuveramos, botolle a culpa á Xunta. Porque me afoga co SAF, porque me afoga con educación, porque me afoga co canon de Sogama, precisamente, porque me afoga con outras competencias que non son nosas e temos que asumir, como o mantemento dos centros sanitarios. Eu non lle boto a culpa á Xunta. Entonces, cando Sogama ten problemas económicos, a culpa xa é de Pedro Sánchez, que terá moitas, pero non terá esa, digo eu. Ese é o punto número 1. Despois, o imposto, non o olvidemos, dáse por incinerar e verter, porque se incinera o 60%, segundo datos oficiais, e se verte o 21%, segundo datos oficiais. Pero aínda con eses datos oficiais, o imposto é por incinerar e verter. Creo que a día de hoxe ninguén pode pensar que ese é o modelo axeitado. E ninguén pode pensar que esa é a línea que se debe seguir de cara ao futuro precisamente para captar fondos que teñen moito que ver coa Axenda 2030 e que teñen moito que ver con afrontar ese tipo de cuestións. Despois, na Unión Europea, 9 non asumiron ese imposto, pero 18 sí. E os que non o asumiron teñen neste momento expedientes en riba, que se están tramitando. E despois hai outra cuestión, que é a máis importante, que é que me fai moitísima gracia, e de aí facía referencia a esta moción que creo eu moi simple para tratar aquí no Concello de Cerceda. Quen cobra o imposto? O imposto cobra a Xunta de Galicia. O imposto é unha transposición dunha normativa europea que o goberno de España asume, pero que cobra a comunidade autónoma. O imposto está o cobrando a Xunta de Galicia, que é moi importante. Por lo tanto, eu ás veces non sei, e digo por todos os partidos, como mandan ao disparadeiro a concelleiros en distintos sitios para que defendan o indefendible. O imposto cobra a Xunta de Galicia, e se non, consulten ustedes. Despois, que me digan que estuveron aportando unha parte do Fondo de Cooperación Local para reducir en 12 euros, de 78 a 66, a aportación dos concellos por tonelada, olle, o Fondo de Cooperación Local, o que aportaran aí, quitaronlo do outro sitio. Meteron menos para outras convocatorias de obras, porque o fondo está conxelado, 112,9 millóns de euros, dende o ano 2010 que empezou a gobernar Feijóo. Polo tanto, non sei o cal é o sentido. Meten aí para cubrirnos 12 euros tonelada, sí, pero estánlo quitando de outro sitio. Por lo tanto, non están aportando nada novo. É a máxia dos datos a que temos feito referencia en moitas ocasións. E desde logo falan de 24 euros que van a aportar agora, sí, somos conocedores. Entonces, deses 108, que sería a tonelada tal e como vai quedar, aportaríanse 24, máis ou menos, pois que quedarían 84 para os concellos. Moi ben. Pero é curioso tamén outra cuestión.
Agora ten problemas e ten perdas o Gama, como ben reproducimos aquí nun día, e os concellos teñen que facerse cargo e participar das pérdidas. Pero eu, como alcalde, nos anos que levo exercendo, nos anos de grandes beneficios, eu nunca vin que o Concello de Cerceda nin ningún outro municipio recibira cartos de volta. Entón, nós das pérdidas participamos, pero das ganancias non. A empresa pública presta un servicio e se me vai ben, quedo meu. Pero se me vai mal, pagan os concellos. Non, señor. Non, señor. Ten que haber unha oposición moi forte a esta medida, porque ademais esta medida vai repercutir no propio recibo da basura, que volvo a decir o que dixen antes. Nós iso xa temos consultado en moitas ocasións. Que me importaría a min? Mellor. Claro que nós quereríamos eliminar o recibo da basura, pero é anticonstitucional, vai en contra da lei de bases de réxime local e, polo tanto, vamos a tratar de moxilos por outros ámbitos que, asegurolles, que é unha cuestión que me leva moitas horas e da que aquí se fala moi pouco, pero eu iso non o podo asumir porque non é legal. Entonces, é inafrontable. De momento, nada máis. Ten a palabra Alberto. Ben, vou facer alusións a este último que estaba comentando o señor alcalde. Mire, eu non sei se muxo ou non muxo, deixa de muxir ou se sabe muxir ou non. Eu, no meu tempo, cando os meus avós tiñan algunhas vacas na casa, teño muxido algo. É o único que podo decir ao respecto. E usted podrá decir que muxo moito a Sogama, pero eu os números non os vexo. Os números non os vexo. Porque aquí, que eu sepa, os impostos que paga a Sogama son por estar aí implantado e tal e cual. Eu non vexo que se pague máis porque vostede muxe ou deixe de muxir. E por outra parte, mire, estou seguro, estou completamente seguro que se atoparía a maneira para que nós non teñamos que pagar os recibos do lixo. Estou seguro que se podería atopar esa maneira. Ben, falaba o portavoz do Partido Popular do canon de Sogama, se é maior ou menor ou non sei que. É tan importante se é moito maior ou moito menor. Que pasa? Se o que se paga é menor pero contamina máis, xa dá igual. Non, eu prefiero pagar algo máis e saber que hai un tratamento axeitado do lixo. Pareceme a min e parecelle a moita máis xente. Fala de outro sistema. Mire, o Barbanza funciona perfectamente. No Ostián podría funcionar perfectamente se non tuveran emperrados tamén os gobernos locais da área metropolitana en boicotealo. Pero é máis, a Unión Europea solamente avala os números de reciclaxe do Barbanza e de Nostián. Porque Sogama non recicla nada. Recicla un mínimo, un ínfimo de nada. Porque vamos, a hora queimar o lixo, non lle chamemos tamén a reciclar. Podrán chamar a valorizar, pero que encima leva os beneficios Fenosa, que xa sangrou este concello bastante. Entón, teñamos as consecuencias. David? Eu invitaría a Alberto a que algún día tuveras aí na entrada do Sogama e viras os camións que entran e a cantidad tamén de camións de material pesado. E velo, non? Que Sogama, non, mellor non é o modelo utópico, sobre todo para negar as utopías todas as salas non existen. É moi difícil. O modelo do Barbanza funciona, pero funciona nos volúmenes que ten. É dunha mancomunidade moi pequeniña que, ao mellor, trasladar iso a grandes volúmenes, pois xa non sería tan eficiente. Entende? Que é mellorable? Claro que sí. Ahora mesmo, dos modelos que hai, é o menos malo. Poñádesvos como vos poñades. E se non, invitámosvos a que, eu non, evidentemente non, pero que vais a Sogama, poste na báscula e ves os camións que salen día a día. Porque a verdade que son unha cantidad deles, e sorprende. Cousa que moita xente non sabe por desconocemento. É unha realidade. Vamos a ver, con respecto á intervención de Alberto do Bloque Nacionalista Galego, o certo é que nunca muxín, teño que confesalo, son fillo único, miña avoa cando era pequeno en paz descanse tivo unha vaca, pero penso que fun moi mimado e nunca tuve que afrontar tal labor, pero seguro que se alguén pretendera ensinarme, pois podería progresar adecuadamente no tema. Vostede sabe perfectamente a que me refiro, agradezo a broma, porque tamén, digamos que fai un pouco máis levadeira unha sesión tan longa. Miren, a parte de icios e de tasas, que non vou entrar agora en profundidade,
e de como se están gravando, e do IAE, nós temos un convenio todos os anos de 625.000 euros con Sogama, a parte de todos os beneficios que xera ao marxe diso. 625.000 euros. E despois está o vicio, está a tasa, todos os anos estamos por encima de 1 millón de euros de ingresos por parte de Sogama. Que poden ser máis? Eu quero que sexan máis, claro que sí, pero non é dicir que dende aquí non se fai nada. O modelo témolo moi claro. E despois deteccións, moitas veces de ICIO, que se teñen feito que non estaban declaradas. Unha non fai tanto, case 300.000 euros. Que, desde logo, non é algo que te presenten por debaixo da porta para que ti o cobres. Hai que miralo e hai que andar atrás, evidentemente. Pero, ao final, é esa relación de cerco e contracerco a que teño feito referencia en moitas ocasións. Vostede cree que hai a maneira de non cobrar o recibo? Oye, eu, calquera proposta que veña da oposición que sea positiva, eu encantado de afrontala. Se vostede ve que hai a maneira, mire-o, ou calquera que o comprobe, eu asumo-a, e felizmente. Volvemos ao de antes. Para min o máis importante é o ben público. Todo o que vaya en favor da Cerceda, veña dos presentes, veña dos habilitados, veña dos concelleiros do Partido Popular, do Bloque, ou veña dos concelleiros do Partido Socialista, eu asumo favorablemente. Porque é bo para a Cerceda, é bo para min, que eu tamén son veciño, é bo para o goberno incluso. Eu quero que a Cerceda vaya ben. Dame igual de parte de quen. E despois, o de pagar máis non lle importará a usted, porque usted non xestiona as contas públicas do Concello de Cerceda. Eu xa sei que unha vez foi a unha reunión tamén, aí a un sitio, onde se facía un reparto global igualitario por parte de todos os concellos, e dixo que paguen máis o que máis ten, cando nós estábamos nesa situación. Bueno, pois pareceme... Pois eu voulle dicir unha cousa, ao marxe de que o criterio objetivo poida ser ese, eu defendo Cerceda por enriba de todo. Iso penso cando estou desde un punto de vista dun ámbito supramunicipal. Pero usted non deixa de ser concelleiro. É Cerceda first. Como diría Donald Trump de Estados Unidos, pero Cerceda first. E se podemos aforrar un céntimo ou un euro, aí me vai ver. Entón, a min, o de pagar máis non lle importará a usted. Para min, sí. Eu claro que quero que Sogama que suba o canon o mínimo posible. Nese sentido, a exposición de David sí me pareceu plenamente coherente. E despois, insistir, eu defendo o modelo Sogama. O PSDG de Cerceda defende o modelo Sogama. Defendiu-nos sempre. Defendiu-nos sempre. Há unha relación con Sogama que é a lógica dunha industria que ten as súas circunstancias específicas implantada nun municipio, con todo o que iso conleva. Pero eu defendín sempre o modelo Sogama. Agora ben, nós, lóxicamente, facemos unha moción referida a Sogama, facémolo en moita máis profundidade. O Partido Socialista, como poden comprender, é máis en base á miña responsabilidade en política municipal del, ten mocións sobre Sogama. Pero ten mocións sobre Sogama a nivel Galicia. Se eu tivera que presentar unha aquí que, desde logo, non a vou a traer, sería unha cuestión moi diferente e, desde logo, moito máis informada. Ahora ben, nós imos a mirar por Cerceda. E para nós, Cerceda e os intereses da Cerceda están moito por enriba do PSDG. Eu doulle a man a Cerceda en calquera cuestión, sexa con quen sexa, sempre que sexa no seu beneficio, ainda que vaya en detrimento do PSDG. Para iso me escolleron os veciños e as veciñas, para que os defendan en calquera caso, e para que rebaixe todo o posible os custos que afronta o propio Concello, que, lóxicamente, son aplicables indirectamente a cada persoa que tributa no noso termo municipal. Procedemos, polo tanto, a... Unha cuestión de orde. Simplemente o portavoz do Partido Popular falou 3 veces neste punto. Eu falei 2, e encima acaba de facer unha solución, sabín, entón gostaría de meter unha pequena intervención. Pero voulle dicir unha cousa. E o tema de que ele falara 3, ele presentou a moción unha vez, e despois falou 2. Escoiten, se eu contesto antes que usted, ele vai se ver nunha situación na cal vai cerrar usted por detrás dele. A moción presentou na ele. Se vostede quere falar, ele vai ter que falar tamén despois. E despois vou falar eu. E isto vai se eternizar. E quedan 3 mocións que ainda non se presentaron. Polo tanto, escoite, vostede tuvo o seu intervalo e hai unha realidade... Falan tanto tempo como a vin e xa está. Eu falo medio minuto. Pero escoite unha cousa. Hai unha realidade que é inexorable. E que é a seguinte. Eu entendo que vostede agora pois teña moito interés en contestar. Pero pode
comprender, e a súa experiencia aquí durante tantos anos, seguro que llo fai saber que eu tamén vou contestar. É probable incluso que vostede non quede satisfeito ca miña resposta. Entraríamos nun bucle infinito. Polo tanto, non ten a palabra neste momento e imos a proceder á votación da moción, porque despois pareceralle mal a David, ou a Marta, ou a Alfonso, algo que eu dixera, ou incluso a un dos meus, tomará a palabra, oye, o alcalde pecha, sí, pecha. É unha vantaxe que ten outras desvantaxes. Ten que falar tamén con responsabilidade, porque non é só decir, é facer, e ten que haber un paralelismo entre as palabras e os feitos, e iso sempre implica unha dificultade, pero o feito de que pecha é algo que é ben coñecido e ten que ser así. Procedemos, polo tanto, á votación. Votos a favor desta moción, 3. Votos en contra, 10. Queda, polo tanto, desestimada. E procedemos á seguinte. A seguinte moción que trae o Partido Popular é unha moción en defensa dun sistema de financiamento xusto e solidario entre as comunidades e cidades autónomas. Ben, para situarnos en contexto, actualmente Cataluña está no medio de negociacións políticas que buscan acadar un maior control fiscal sobre os impostos recadados no seu territorio. O preacordo entre o PSOE e Esquerra Republicana propón que Cataluña xestione o 100% dos seus impostos, unha medida que está xerando bastante controversia. O Goberno instaurou unha forma de facer política que desprazou o interese xeral e o ben común, centrando a súa atención únicamente nas ambicións políticas e actuais e persoais do actual presidente. Como consecuencia disto, os españois sufrimos decisións políticas arbitrarias que perxudican o noso Estado de Dereito e o noso Estado de benestar. A colección de cesións xa asumidas polo presidente do Goberno para asegurar a súa continuidade na Moncloa provocou un deterioro sen precedentes na saúde do noso Estado. Hoxe, a todas elas súmase a xa presentada entre PSOE e Esquerra para asegurarse unha investidura en Cataluña e unha prórroga da investidura nacional pactada hai menos dun ano. Entre elas, a peaxe separatista que suporía a quebra do dereito que temos todos os españois a acceder nas mesmas condicións a servizos públicos como a sanidade, a educación ou a dependencia, así como unha rotura do sistema de financiamento autonómico sen diálogo, consenso nin ningún estudo técnico que así o avale. A colonización e degradación das institucións súmase o control dos recursos de todos ao seu antollo persoal. Con iso, consúmase a quebra dun dos valores democráticos máis esenciais que protexe a nosa Constitución, que é a igualdade. Prodúcense dúas degradacións importantes, dende un punto de vista territorial, porque se desequilibra o sistema na prestación de servizos públicos, e tamén dende un punto de vista social, xa que os máis prexudicados van ser os cidadáns que máis precisan estes servizos. O Estado é responsable da xestión adecuada dos recursos públicos, así como da súa redistribución para garantir a igualdade de oportunidades de todos os españois, independentemente da súa situación económica. Se o Goberno renuncia aos impostos nunha comunidade autónoma, renuncia tamén a unha fonte de ingresos para reducir desigualdades e permite que unha parte dos cidadáns deixe de contribuir en igualdade de condicións a soster os servizos públicos do Estado, incluídos os que axudan a redistribuir a renda persoal. Esta ruptura dos principios de equidade e solidaridade conta coa permisividade do Partido Socialista. Como representantes públicos non debemos renunciar a defender nunca a igualdade de todas e todos os españois. Un goberno non pode dispor dos dereitos dos españois ao seu antollo, nin converter o noso país nun mosaico de intereses contrapostos onde a nosa diversidade e a nosa organización territorial se usen para enfrontar aos cidadáns libres e iguais en dereitos. Os problemas institucionais, sociais e económicos que esta decisión xera va máis alá da situación actual e do lexítimo debate sobre os modelos de financiamento. É un grave erro político e moral dinamitar o noso modelo de convivencia e replantear por completo o sistema de financiamento autonómico, tema que o Goberno ignorou durante anos únicamente para asegurar a súa investidura. Non debemos aceptar a adopción da linguaxe independentista que equipara a Cataluña cos partidos separatistas. Esta visión non só distorsiona a realidade, senón que tampouco beneficiaría aos propios cidadáns cataláns. O obxectivo final do independentismo é facerse co control financiero para seguir impulsando o desafío do procés mediante novos mecanismos, o que non faría máis que afondar na decadencia política e social que afecta a esta rexión. Así o declararon os únicos verdadeiros agraciados do acordo, os políticos separatistas, para que a independencia fiscal
e sexa o paso previo a culminar a declaración de independencia total que comenzaron no 17. Eles, constatando que é imposible logar a independencia sacando a Cataluña do Estado, agora pretenden obtela sacando o Estado de Cataluña, unha tarefa na que atoparon como aliado o presidente do Partido Socialista. O inaudito é que o PSOE decidiu non só colaborar, senón proclamarse o seu máximo artífice e defensor. Cando as forzas independentistas recoñecen abertamente que o fin último dos recursos económicos adicionais que pretenden apoiar a costa dos demais non é fortalecer o benestar de ninguén, senón unha estructura administrativa que lles permita repetir o golpe do 17 con maiores garantías. Non se trata dun mellor financiamento dos servizos públicos, nin sequera dunha comunidade autónoma. Trátase de financiar con recursos de todas e todos un propósito ideolóxico totalmente excluinte. Pero por riba de todo, esta concesión dinamita o sistema de dereitos e deberes que nos demos na Constitución do 78 e sobre o que cimentamos un Estado social e democrático de dereito, así como unha sociedade basada na igualdade e na solidaridade en termos económicos, sociais e de convivencia. A única forma de garantir o privilexio fiscal ao independentismo é perxudicando ao conxunto dos españois, singularmente a aqueles que máis precisan das políticas públicas como elemento de cohesión e igualdade social. Isto constitúe unha enorme ruptura da solidaridade. Por todo o exposto, este grupo municipal presenta a seguinte moción para instar ao Goberno de España a: punto número 1, defender a igualdade e solidaridade como principios irrenunciables do ordenamento constitucional e do Estado autonómico na toma de decisións. Punto número 2, paralizar calquer avance cara á independencia fiscal solicitada polo separatismo e exixir garantías de que ningunha comunidade do actual sistema saia do mesmo nin se fragmente a axencia tributaria. 3. Convocar de xeito urxente a Conferencia de Presidentes Autonómicos co obxectivo de recuperar as bases mínimas do consenso e abordar conxuntamente e desde a multilateralidade a renovación do actual sistema de financiamento. 4. Garantir a multilateralidade e transparencia garantir que sexan os principios sobre os que se fundamentará o proceso do estudo, traballo e aprobación do novo sistema de financiamento autonómico. 5. Convocar de xeito urxente o Consello de Política Fiscal e Financiera e a Comisión Nacional de Administracións Local para promover unha reforma do sistema de financiamento local conxuntamente co financiamento autonómico. Punto número 6. Basear a reforma do sistema de financiamento na análise de datos, traballando na cuantificación do futuro gasto en sanidade e políticas sociais derivados do envellecemento que, segundo os estudos oficiais, se vai producir no noso país nos próximos anos. 7. Respecto á autonomía fiscal das comunidades autónomas e a todas as competencias autonómicas e locais recollidas na Constitución e nos diferentes estatutos de autonomía. 8. Ampliar o importe económico total do sistema de financiamento autonómico e crear un fondo transitorio para paliar a infrafinanciación que padecen todas as comunidades autónomas. 9. Garantir a cogobernanza dos fondos Next Generation e futuras inxeccións económicas da Unión Europea. 10. Facilitar ás comunidades autónomas dispoñer de 18 millóns de euros de fondos europeos Next Generation que o Goberno non executou co fin de evitar a futura devolución. 11. Dar traslados destes acordos á Presidencia do Goberno, a Vicepresidenta Primeira e Ministerio de Facenda, ao Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática, aos portavoces parlamentarios do Congreso dos Deputados e no Senado e á Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias. Bueno, vamos a ver, estivo ben escoitar esta moción, pero é certo que, máis alá de que a exposición de motivos é máis longa, está contextualizada nun período de 2 meses posterior, e os acordos son máis complexos, pero esta cuestión, en esencia, xa foi debatida nun pleno de fai 2 meses, que iba sobre a financiación singular de Cataluña, previo á toma de posesión de Illa. Por tanto, nós imos votar en contra da urxencia da moción, facendo entender, desde logo, esa realidade, non? Que daqui a 2 meses ou 4... Bueno, pero a verdade estamos actuando en 2 bandas. Por un lado, o correcto é facer isto, que se lea antes de votar a urxencia, cousa que por culpa nosa non sempre se fixo, iso punto 1, e punto 2 tamén queremos que se escoiten, porque o que reivindican, bueno, pois é unha cuestión que é respetable. Agora ben, esta cuestión xa se debatiu. Lóxicamente, se daqui a 2 meses, pois, Feijóo ou calquera outro ten un problema, ou Pedro Sánchez, e volvemos con outra exposición de motivos, reformulando o acordo un pouco, a debatir sobre a mesma cuestión, cando ademais a nivel local temos moito a que instar
sin falar destas cuestións, temos moito que instar ás administracións para resolver cuestións propias dos concellos, pois nós imos a votar en contra da urxencia desta moción. Se é breve, 10 segundiños, se é breve... Sempre son breves. Moi ben. Mire, hoxe eu sei que non lle dói o meu lombo, que me dói a mí mesmo. Xa dixen que me podería parecer mellor ou peor, ou de non poder tratar algúns asuntos neste pleno. Pero que non me parece xa lógico é que o diga a estas alturas, cando eu levo preparando esta moción que presentan os compañeros do Partido Popular por bastante tempo. E eu xa sei que vostede non lle dói o meu lombo, pero eu creo que se vostede non vai tratar, se non vai consentir que se vote a urxencia deste pleno, pois que o diga antes e eu polo menos aforro certo traballo. Entendo perfectamente o modo correcto de proceder a este, pero eu nese sentido non teño inconveniente ningún. Se queren que se faga así noutras ocasións, non hai problema. De todos modos, eu creo que a nivel de financiación, calquera cuestión que queiran decir, van a poder decir igualmente na propia moción do Partido Socialista ao respecto, porque é unha contestación a esta moción. A moción que se presentou onte a última hora, que a tiven que registrar a 1:30 e editada a última hora, xa era unha contestación a isto, porque vamos a falar 2 días de financiación autonómica. Non, falaremos de financiación local un día. Primeiro ainda o Concello que a comunidade autónoma, que é o que nos compete. Iso é moi importante. Despois, se fai 2 meses se debatiu e vostede non estaba, eu deso tampouco lle teño culpa. E culpa nesto teñoa desde o punto de vista pois desa empatía que vostede expresa e que estou de acordo. Farémoslo así. Pero a nivel normativo fixemos o correcto. Procedemos, polo tanto, á votación de urxencia. Votos a favor. 4. Votos en contra. 9. E pasamos a moción do Partido Socialista sobre financiación local. O Grupo Municipal do Delegado do Concello de Cerceda. Despois. Tedes unha de Venezuela. Sí, está. O Grupo Municipal do PSDG do Concello de Cerceda, de acordo ao disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, desexa levar ao pleno a seguinte proposta de moción. A exposición de motivos é a seguinte: o Concello, como entidade local, é a administración máis enriquecedora, xa que é que se relaciona de forma directa cos veciños e veciñas, ocupándose das preocupacións reais como a economía familiar. A cesta da compra ou o recibo do lixo son cuestións que afectan á poboación, do mesmo xeito que o mantemento axeitado das escolas onde se forman as nenas e nenos ou a atención aos maiores e ás escolas infantís. Existe unha necesidade urxente de confrontar as políticas da Xunta de Galicia, que deixa facer, pero non transforma, que vende como grandes logros que en realidade son simples trámites. Tal é o caso da gratuidade das escolas infantís, que a Administración Autonómica vendeu como propia cando somos concellos os que aportan a grande parte deste servicio, incrementando considerablemente o gasto que teñen que asumir os concellos, ou a aportación no servicio de axuda no fogar, nunha sociedade cada vez máis envellecida e polo que a Xunta achega 5 euros a hora, mentras que o custe real do servizo, por exemplo en Cerceda, é de 20 euros a hora, poñendo en perigo a viabilidade dun servicio esencial para moitas familias. O mantemento dos centros escolares, que sendo titularidade da Consellería de Educación, supón ás arcas municipais un incremento no gasto que vai aumentando ano a ano, pola elevada antigüedade dos mesmos, xa que nas últimas décadas apenas se construíron centros novos e as reformas integrais dos mesmos rara vez chegan aos concellos. Outro exemplo deste reparto desigual é a recente subida do canon de Sogama, onde a Xunta non fai nada por cambiar un método insostible polo que a Unión Europea penaliza a Galicia. Se existise unha clara vontade de aliviar a carga dos cidadáns, a Administración Autonómica bonificaría o 100% do incremento do recibo do lixo. Existe, pois, claramente unha distribución inxusta de competencias entre a Xunta e os concellos, transferindo responsabilidades aos municipios sen o financiamento adecuado, deixando que sexan os concellos os que carguen cos custos, asfixiando as contas municipais e limitando así as melloras na vida diaria das e dos cidadáns. Pero a discriminación non só está patente nas competencias e custes asumidos pola Administración Autonómica en relación coas entidades locais, senón que é notoria tamén na distribución de fondos e axudas. A proposta de resolución. A Corporación Municipal de Cerceda insta solicitar da Xunta de Galicia unha aportación económica máis equitativa para os concellos,
de xeito que as transferencias das responsabilidades vayan acompañadas de transferencias económicas que garantan a correcta prestación dos servicios. Votamos a urxencia desta moción. Votos a favor, 13, abstencións e votos en contra non hai. Ten a palabra Alberto. Bueno, é indistinto, Nós non nos imos enfadar, se fala primeiro o bloque, non, estas cuestións tamén están un pouco fora das nosas preocupacións. Bueno, nós, como PP de Cerceda, coincidimos en que o Concello é a administración máis enriquecedora polo trato que ten cos veciños e que coa resolución dos problemas que teñen no día a día os veciños, por eso estamos aquí. Ainda que hai outras cuestións nas que discrepamos un pouquiño, quizá na forma, non máis. En relación aos postos con Sogama, pois, bueno, xa se falou na moción de antes, eu penso que quedou suficientemente debatida, polo menos pola nosa parte, non sei se os demais dirán algo. En relación aos custes do SAF, do mantemento dos colexios e da sanidade, nós, sinceramente, creemos que poderíase mellorar de alguna forma a relación cordial coas consellerías e chegar a acordos. Dá a impresión que sí, que se están asumindo polo que vemos nos decretos e na documentación que nos remiten despois de insistir de vez en cando, que sí, que efectivamente están asumindo o mantemento de infraestructuras con arreglos no colexo ou da rampa, no centro médico hai cousas que facer e algunhas xa se fixeron, entón creemos que a base de dialogar con cas consellerías e cas territoriais, que seguramente se chegue a acordos que se defina claramente que se necesita que manteña o Concello. Probablemente haxa algo que sí que se teña que se planifica, xa deixa de ser unha sorpresa e xa é unha coordinación entre a relación entre as administracións e pódese facer con tempo, planificando, organízanse as licitacións para poder facer os arreglos e non ten maior dificultad. É unha cuestión de diálogo entre administracións. Pero, bueno, despois, no caso concreto de Cerceda, o alcalde insiste unha e outra vez que temos remanente, temos aforros pola cuestión do personal. Nos fixemos algunhas propostas que se denegaron porque comentarios máis ou menos parecidos do señor alcalde. Afortunadamente este Concello ten recursos, entón, bueno, creemos que é unha cuestión que, evidentemente a outros concellos afectaralle máis, seguramente. Aquí é unha cuestión de organizalo, de recursos hai, é unha cuestión de organizalo, e se hai que falar ca Xunta para que algún non se poida asumir, habrá que expoñelo e chegar a dialogar, pero iso corresponde ao Goberno, non nos corresponde a nós. Entón, seguindo dentro das propostas que facemos, volvemos ao mismo que xa comentamos moitas ocasións, que xa comentamos neste mesmo pleno. O cumprimento da lei de contratos tamén permite aforros no orzamento municipal. Por lo tanto, nos damos ideas, non é que só busquemos outras administracións, creemos que o que hai que facer é falar cas consellerías e poñer de acordo o que ten que asumir o Concello, falar entre administracións. A partir de aí, a nosa proposta é transaccionar. A Corporación Municipal de Cerceda insta a Xunta a abrir unha mesa de diálogo a mellorar a financiación do SAF e do mantemento das infraestructuras que dependan da Xunta. Gracias. Ben, din os portavoces do PSOE e do PP que a administración local é a máis enriquecedora. E pode ser, pasa que igual se interpreta mal, eu prefiro decir que é a máis rica para poder tratar cos veciños directamente, porque a máis dito así por membros do PSOE e do PP, enriquecerse igual queda un pouco mal. Ben, estou en principio, por cuestións xerais, de acordo coa moción, tamén co que acaba de argumentar o noso compañeiro do Partido Popular, pero tamén dizer que, en todo caso, o Partido Popular, por mí, poden ir aprendendo da Diputación da Coruña, que cando estaban gobernando vos, ou cando os do PP, e cando están gobernando noutras diputacións, non fixeron como fixo o BNG, coa axuda do PSOE, o plan único.
e obras. Claro, que é vostede o que está defendendo, pero fixo o BNG, neste caso, co PSOE. Non o está facendo o PP na Xunta ou noutras diputacións. Entón, polo tanto, pois, un mínimo de coherencia. Vamos a ver, a min chama moitísimo a atención a exposición do Partido Popular porque na moción anterior o que se critica é a bilateralidade e agora hai que chegar a acordos bilaterais. Os concellos somos mendigos, os seus alcaldes son mendigos que van ás administracións pedindo aquilo que non é competencia deles que lle corresponde. Diálogo xo hai. Xa dende fai uns días se nos confirmou, por exemplo, con respecto ao tema do colegio, cal vai ser a reunión que vamos a manter con membros da Consellería o lunes que ven. Por lo tanto, o diálogo hai, non? E non son cuestións da competencia local, nin siquiera do mantemento que se vai facendo. Pero esta é unha situación global en toda Galicia, non é unha situación particular da Cerceda. Despois, xa me dirá con que diálogo se palia o feito de que a Xunta de Galicia pague 12 euros a hora ao servizo de axuda no fogar, aportando 5, que agora aporta 5. Antes aportaba 6, pero agora o Estado subiulle un pouco a financiación, e eles dixeron, non vai a ser que os paguemos a 13, vamos baixar a 5, aportan 5, pero é para todos. Iso non se negocia a nivel bilateral, porque ademais as negociacións coa Xunta de Galicia sempre levan esa parte de douche pero dame, porque tamén tens que aportar. E se eu teño que aportar, aínda que eles colaboren en cuestións que non son da nosa competencia, estamos comprometendo económicamente, probablemente por enriba das nosas posibilidades. Por iso que diálogo e acordo hai, o que non pode haber é unha bilateralidade a nivel contable, que é precisamente o que vostedes reivindican noutros lares. Despois, sorpresa non é ninguna, é sempre así. Nós xo asumimos. Nós xo asumimos, plenamente. E hai que ver como temos as infraestructuras públicas de educación e de sanidade, e non só esas propias, senón tamén os seus entornos, que fixemos moito por melloralos. Todas as infraestructuras de educación e de sanidade tiveron investimento arredor do Concello de Cerceda nos últimos 5 anos. A Escola de Cerceda, a Escola da Silva, a Escola Infantil Municipal, e aí é certo, vai no ter agora, tuvo investimentos na zona, pero vai no ter agora, aí o que se fixera simplemente unha beira-rúa, a mobilidade peonil cara ao consultorio de Gosende, e tamén a senda peonil hacia o Centro Médico de Cerceda, que era unha obra moi demandada. Por lo tanto, nese sentido, o noso compromiso está máis que demostrado. Despois, o feito de que eu diga moitas veces que temos recursos, temos, pero non sin traballo, e non sin planificar, efectivamente. Non caen do ceo, e despois son sempre limitados. Esa é unha máxima da economía. Os recursos son sempre limitados. E despois, home, que me volva a falar ainda agora nun punto de financiación da lei de contratos, supoño que saberán falar de máis cousas, digo eu, porque a lei de contratos a nivel de regularización é moi importante, pero volvo ao de sempre, os contratos que foron licitados fai anos que neste momento están caducos, o IPC subiu, e iso comprendémolo todos e todas. Eu voume remitir sempre como un loro a esta resposta, que por certo é unha resposta que é a mesma que dan outros alcaldes dos seus partidos transfronteirizos, e aos que eu desde logo lle teño moitísima consideración, e que considero ademais excepcionais persoas e vos alcaldes, por que non dicilo? Entonces están argumentando o mesmo, pero quen está nesto, sabio. Entonces eu creo que ás veces hai que ver máis alá e desencasillarse un pouco dos marcos dos que un parte. Ata que punto nos arrastran moitas veces os nosos partidos no sentido de que estamos debatindo de financiación autonómica e dai o sentido desto. Porque o máis importante para nós é a financiación local. Oye, Mañueco xa ten os seus altavoces, Ayuso ten os seus altavoces, Rueda ten os seus altavoces. Se vostedes observan as columnas de opinión na Voz de Galicia nestes días, sempre van sobre financiación autonómica. Pero a financiación local, que pasa con ela? Pois dai o sentido desta moción, de falar de algo que é unha instancia a outras administracións nunha cuestión que sí nos compete a nós e que nos afecta no noso día a día. Quero dicir, a min pareceme fantástico que un presidente autonómico que vaya á capital de España, a Moncloa, a pedirlle ao presidente do goberno. Moito máis lle debía pedir, claro que sí, pero tamén está a nosa parte de pedir para os concellos. E aí é onde estamos, sempre coas mans libres. Eu, pensando en Cerceda, por enriba do todo. Isto non o fago unha homenaxe a Besteiro, fago unha homenaxe a Cerceda, porque é hora
de falar da financiación local, que sempre ten dúas limitacións moi importantes. Por un lado, a comunicación, porque a nivel local, volvemos aos altofalantes, non temos a potencia que ten un presidente autonómico. Eso está claro. Por lo tanto, a posibilidade de inserir ese debate na opinión pública é moito máis complicada. E despois tamén o feito das competencias, porque as competencias á xente non lle importan, e pareceme lógico, porque eu se fora veciño, estuvera ao marxe da política, o que quero é que se fagan as cousas. Vou ao Colexio de Cerceda, se está ben, estou contento, non me preocupo de se o fixo a Xunta de Galicia ou se o fixo o Concello de Cerceda. Entonces, esa mentalidade é unha cuestión que é evidente que ten que estar aí, a xente que quere ver resultados, pero a nivel administrativo hai un problema que nós, lóxicamente, sufrimos. Despois, o Servizo de Axuda no Fogar, volvemos ao mesmo, estáse pagando a 12 euros dende a Xunta, cos fondos que lle transfiro o Estado, máis que os que eles aportan, estáse licitando a 22,24. Por certo, lei de contratos, aquí estamos a 20 euros, moito por debaixo da media do Servizo de Axuda no Fogar en Galicia. Despois, Fondo de Cooperación Local, que é onde se reparten os fondos da Xunta de Galicia dun xeito obxectivo, sin cuestións deliberadas nin subxectivas, 112,9 millóns, conxelado nos últimos 14 anos. Sanidade e educación, oye, aí hai unhas normas que regulan o que ten que afrontar a nivel de mantemento cada concello nos seus territorios. Despois hai diálogo, claro que hai diálogo. Nós sempre dialogamos coa comunidade educativa e coa responsabilidade autonómica en materia de educación, iso foi sempre así, e de sanidade tamén. Mas xa temos visto exemplos aquí. Pero hai cuestións estruturais que esas son imposibles de cambiar, fundamentalmente porque hai cuestións estruturais que nin naqueles concellos que son da súa cor cambian. É certo que seguramente en fondos que se reparten subxectivamente teñen vantaxe, pero hai cuestións estruturais que veñen normativizadas nas que non se pode meter man. Hai outro exemplo, con unha preocupación real e verdadeira. Vostedes teñen visto aquí, teñen vido a pedir o tema de facer algo contra o xabarín. Iso teñen repetido en distintas ocasións. Fauna salvaxe é unha responsabilidade da Xunta de Galicia. 17 animais salvaxes ao día causan accidentes en Galicia. Non será responsabilidade dos concellos. Pero, desde logo, poñer unha celda que todo o mundo que entende a está deslegitimando e que teñamos que facernos cargo do convenio con Jesuga, de pagarlle ao veterinario. Pero, oye, de que estamos falando? Iso están instalando todos os concellos, non hai diálogo. Non ven a Xunta a xestionar unha batida puntual nun concello porque teña unha relación de menos enemistade ou de máis amizade coa Xunta. Non. Iso é o que se está establecendo. É o que algúns asumen, moi poucos, é normal. Nese sentido, remitímonos ao que dixemos noutra ocasión, agora hai temporada de caza, despois trataremos de xestionar, no que de nós dependa, unha batida nas instalacións de Limeixa, que, por certo, é onde se refuxen, se calcula máis de 200 xabaríns, cunha celda desas ali ao lado, en Sogama. O resultado, palpable, pero a cuestión é poñer outra, pagarlle ao veterinario, a máis facer o convenio, pero poñer outra. E canon da auga, outro exemplo máis. O canon da auga que se está cobrando por parte da Xunta aos concellos, no noso caso non se fai así, porque, dadas as especificacións do contrato que temos, ese canon aporta a empresa, ese canon da auga está servindo como fondos que van por parte dos concellos, que os pagan todos, e despois esas obras fanse en concellos coa cor do Partido Popular. Que volvo de sempre, eu non me queixo. Precisamente dese cerco e contracerco do todo que hai aquí instalado, xa iremos facendo como poidamos. Cerceda non se vai afogar, iso estou absolutamente convencido. Pero esa é unha realidade que está pasando co canon da auga. O canon do Sogama, o que falábamos antes. Fannos debatir sobre un tema, sobre un imposto que ven dunha transposición europea dunha norma que grava a incineración e o vertido dun imposto que cobra a Xunta. Pero entras cando perden. E cando son deficitarios, cando teñen beneficios, non nos devolven un só euro. E así poderíamos seguir. Os convenios con SEAGA, os servizos de socorrismo, como se están pagando e cando, como se están pagando e cando, con moitas outras cuestións. Por lo tanto, isto ten todo o sentido traelo a pleno, non? É un pouco, pois, o que iluminou esa idea foi comprobar a moción de financiación autonómica que trouxe o Partido Popular. Non sei se queren comentar algo.
Pois, sin máis, vamos a proceder á votación desta moción. Votos a favor. 10, abstencións. Votos en contra, 3. Queda, polo tanto, aprobada. E pasamos á seguinte moción, que xa anticipo que a vontade do PSDG é votar a favor da urxencia. Moi ben, a verdad que se agradece un pouco a predisposición a optimizar o tempo, porque é verdad que o pleno que se, como dicía o señor alcalde, está alargando bastante. Intentaremos resumir a moción que presenta o Grupo Municipal Popular do Concello de Cerceda sobre a situación política de Venezuela. Venezuela sofre unha profunda crise política, económica e social que se agravou nas últimas semanas polas accións do réxime de Nicolás Maduro, en particular polo fraude nas eleccións presidenciais do 28 de xullo, ignorando os resultados electorais favorables á oposición. A tiranía socialista non tivo vontade de garantir a celebración dunhas eleccións libres e transparentes, segundo conclúen os observadores e organismos internacionais, e perpetra agora un fraude sobre os seus resultados que priva a oposición da súa vitoria nas urnas e do recoñecemento a Edmundo González como lexítimo presidente electo. Desde a falta de transparencia nas eleccións ata a posterior intensificación da represión violenta contra a disidencia, incluída a sistemática violación dos dereitos humanos, o réxime de Maduro está a aferrarse ao poder en contra da vontade do pobo venezolano. Isto, entre outras moitas razóns, evidencian a total falta de legitimidade democrática dun réxime que segue sen recoñecer a súa derrota e sen favorecer o inicio dunha transición cara á democracia e dun plan de recoñecemento e respeto aos resultados electorais. Compre lembrar que millóns de venezolanos tiveron que abandonar o seu país en busca de protección internacional, convertendo a Venezuela na segunda nación con máis desplazados forzosos do mundo, despois de Siria. España e Galicia foron territorios de acollida destes exiliados venezolanos que atoparon no noso país un espazo de liberdade, solidariedade e oportunidades. Aquí residen actualmente centenares de asilados políticos venezolanos que foron e siguen sendo obxecto dunha permanente persecución por parte do réxime político que preside Nicolás Maduro, incluindo a imposibilidade de participar nas eleccións. Compre tamén recordar que Venezuela acolleu a familias de españois que, cando necesitaron, emigraron para lá, incluindo familias de vos amigos nosos daqui de Cerceda. Por todo exposto, o Grupo Municipal do PP do Concello de Cerceda presenta a seguinte moción: solicitarlle ao Goberno de España liderar diante da Unión Europea o recoñecemento do presidente electo lexítimo de Venezuela, Edmundo González, e que se produza unha transición pacífica do país cara a unha democracia plena. Condenar a sistemática política de criminalización por parte do réxime de Nicolás Maduro en contra dos cidadáns venezolanos que decidiron exercer os seus dereitos civis e políticos no marco da Constitución venezolana. Exixir ao réxime de Nicolás Maduro o cesamento inmediato á represión de líderes de políticos opositores, activistas de dereitos humanos, sindicalistas, xornalistas, testemunhas electorais e demais cidadáns en exercicio dos seus dereitos civis e políticos e a violación dos dereitos humanos das persoas. Cuarto, facilitar a tramitación por parte das administracións públicas das solicitudes de protección internacional feitas por cidadáns venezolanos que foxen da opresión política e da exclusión económica e social en Venezuela, así como dos trámites que lles permitan integrarse en España aos devanditos cidadáns. Quinto, solicitar á Unión Europea o mantemento das sancións impostas ao réxime de Nicolás Maduro mentres non existan garantías fidedignas e comprobables dunha transición do país cara a unha democracia plena. Sexto e último, recoñecer a situación de emerxencia humanitaria que vive Venezuela e a condición de vítimas de persecución política dos exiliados venezolanos en España. Asemade, o Concello de Cerceda acorda como resolución manifestar o seu apoio e adhesión a todas as iniciativas de protesta pacífica organizadas pola oposición venezolana e polos exiliados residentes no noso país, nas que se reclame o fin da represión, o inicio dun proceso de transición cara a unha democracia e un plan de recoñecemento e respeto dos resultados electorais en Venezuela. Gracias. Mira, vou concordar, perdón, o último que acaba de decir o Partido Popular. Recoñecemento e respeto aos resultados electorais en Venezuela. Non estou totalmente de acordo. Totalmente. Suscribo isto totalmente. Nin eu comparto a verdade, tampouco vou defender. Como está facendo o actual presidente Nicolás Maduro. Pero ben, estou tan cansado de oír sempre falar de Venezuela. Se non é Venezuela, é Cuba.
Se non é Cuba, volve a ser Venezuela. Se non é Venezuela, volve a ser Cuba. Pero nunca lle oio falar da Arabia Saudí, donde, por certo, temos ali a Juanca, el campechano. Juanca, el campechano, está ali nun réxime dictatorial. Non falan deso. Non falan de China, non falan de Ucraína, porque a ver cando houve as últimas eleccións en Ucraína tamén, que eu sepa, o presidente Zelensky derrotou os outros partidos da oposición. Iso non se fala. E non sei quen se cree o Partido Popular, nin o PSOE tampouco, para inmiscuirse na política interna dun país. É que non sei quen nos creemos que somos. De verdade, non o sei. É como se eu vou mañá a casa de vostede, entro ali e lle digo, non, hombre, é que as ventanas non poden estar pintadas dese color, tenes que pintar deste outro, porque eu represento a democracia mundial. Eu represento a democracia. E vostede ten aquí un réxime dictatorial e dirá vostede, coño, é a miña casa, vivo eu só, poderei nas pintar como queiro. Pois eu non sei que é o caso de Venezuela, porque non sou venezolano, nin vivo ali. Poderei estar en maior ou menor acordo co actual goberno de Venezuela. Pero mire, debería ser a ONU, quen tivese cartas no asunto. Pero resulta que a ONU tamén nin está, nin se lle espera. Porque, entre outras cousas, que tampouco nunca lle oín nin ao PP, nin ao PSOE, opoñerse totalmente ao veto que teñen países como Estados Unidos, como China ou como Rusia dentro da ONU. Eu nunca lle oín. Non oín nin a Pedro Sánchez, nin a Zapatero, nin a Felipe González, nin a Rajoy, nin a Aznar, nin a de Madrid, porque xa que é justo, porque Feijóo xa non imos falar dele. Nunca lle oín dicir que están en contra do veto este da ONU. Nin lle oín dicir, non, en Venezuela que opine a ONU e que tome cartas no asunto a ONU. E vostedes aquí, no primer punto, din liderar diante da Unión Europea o recoñecemento do presidente electo lexítimo de Venezuela, Edmundo González. Pero vamos a ver. Se o que se está dicindo é que non sei ben que Nicolás Maduro non entrega as actas de escrutinio, hostia, como é que é posible que sea Edmundo González presidente electo? Explíquenme. Porque se non hai actas de escrutinio non as hai. Pero non será presidente nin Nicolás Maduro nin Edmundo González. Nin Pepe do Carballo, gordo. Claro. Hostia, é que se non hai actas, como é que vostedes se arrogan a potestade de decir que é Edmundo González o máis votado? Sigo dicindo, España non se debería inmiscuir na política interna de outros países. Para iso está a ONU. E para iso defendan o voto en contra, que teñen, o voto de veto que teñen certos países. Porque, mire, faime gracia, doilles moito Venezuela, Palestina non lles debe doer tanto. Palestina non lles debe doer tanto. Non vexo eu, o Partido Popular, nin o PSOE tampouco salir a defender a matanza que está habendo ali. A matanza contra civiles, e contra nenos e nenas. Que iso sí que é unha matanza, E non vexo eu que traen aquí ninguna moción. E é moi sangrante, moi sangrante. Porque o que está pasando en Palestina é un auténtico xenocidio. E deso non se fala. Fálase, vamos a ver se metemos a Edmundo González, presidente de Venezuela. Pois non sei. Porque, non sei, porque podemos meter ese señor presidente da Arabia Saudí tamén, que mirma. Claro, é que é unha risa, claro. Para que é así mesmo, hombre. Encima estamos discutindo aquí no Concello de Cerceda, que vamos. Importalle moi pouco a Edmundo González máis a Nicolás Maduro. Bueno, vou tratar de ser breve porque o pleno está se alongando moito. Só a nivel de broma, non? Por seguir rindo un pouco, espero que o da tiranía socialista na exposición de motivos sea pola venezolana. Porque fala aí de tiranía socialista, tamén indicarlle que creo que o rei Juan Carlos andaba por Sanxenxo estes días. Non sei se segue, simplemente por facer unha precisión
con respecto á súa localización. Con respecto ao que di Alberto, pois mire, teño que felicitalo porque vostede ten unha coherencia co que antes falamos, que é poñer os principios por enriba dos intereses. Neste debate internacional que hai, España está asumindo a postura que por bloque de alianzas lle corresponde asumir, pero é loable tamén que haxa voces que van un pouco en contra desa dirección e que din algo como que vostede acaba de decir, porque cando se fala de Venezuela en España e se fala tanto, é por dous motivos. Por un lado, son as raíces, que ten moito vínculo con España. Tamén é certo que hai unha delgada línea que separa ese vínculo do colonialismo e de pensar en que temos que mandar efectivamente en todo o que ali acontece. Pero se se fala moito de Venezuela no mundo, é porque ten petróleo, porque pisotear os dereitos humanos é moi habitual en moitísimos países do globo, e non só nos medios de comunicación. Con isto quero dicir unha contextualización de cales son os asuntos que salen moitas veces ao ámbito mediático e os porqués. Se se fala tanto de Venezuela, polas raíces, está claro, pero tamén porque hai uns intereses económicos moi importantes e eu estou convencido de que a política de Nicolás Maduro non é adecuada, pero o máis triste para Venezuela é que o escenario é moi complicado. Porque que che exploten os recursos todo intereses de fora, que ao mellor ata a nós nos chega a interesar, tampouco é algo moi satisfactorio. Despois, hai unha serie de circunstancias que eu considero que deixaron un moi mal lugar ao Partido Popular, que está intentando estes días en España sacar partido desta cuestión, pero comezaron dicindo que era un golpe de Estado promovido dende España. Iso é real. Díxose que había un golpe de Estado promovido dende España en favor de Nicolás Maduro. E despois, Edmundo, casualmente, cando tivo que sair de ali, recibiuse aquí e facilitóuselle todo, dende a Embaixada e dende o Ministerio de Asuntos Exteriores do Goberno de España. Entre todos os países que había no globo, o opositor contra o que iba ao golpe de Estado ven para ese país. Entón, empezas a falar de que hai unhas presións, que ele se viu encamiñado a tomar ese camiño, porque dentro do Goberno de España se estaba presionando, é unha serie de historias, pero fai un comunicado no que nega as presións e di que España estivo sempre onde se lle pediu, e que nunca foi coaccionado. E despois, os problemas diplomáticos con Venezuela, que estamos ahora mismo ao borde deles, tamén teñen as súas consecuencias. Xa estiveron. Canta xente maior que nos está escoitando, que estivo en Venezuela, non perdiu a paga fai uns anos nun encontronazo entre Rajoy e Maduro. E nunca máis se recuperou. Nin se ve máis. Nin se ve máis, desengañémonos. Que incluso unha vez fora a Évole a entrevistar a Maduro a Venezuela e preguntáralle por ese tema e dixeralle, non, seguramente se arranxa. Non se arranxa máis. Volvemos ao economicismo. Iso xa é un problema que quedou aí anquilosado, polo menos mentres Maduro este á fronte. Pero, decir aquí, liderar diante da Unión Europea o recoñecemento do presidente electo legítimo de Venezuela é que se produza unha transición pacífica do país cara a unha democracia plena. Liderar, pero a responsabilidade de España é iso. Eu aí enmarco-me completamente no que antes comentaba Alberto. E eu si anticipo, non sei se queren facer unha segunda intervención sobre este tema, nós imos rexeitar esta moción porque mocións deste tipo, destas cuestións que están na esfera pública e mediática estes días, nós recibimos moitas, e nunca as presentamos, polo tanto, se non apoiamos as nosas, moito menos imos apoiar as dos outros. Nós, as mocións, como sempre digo, son para instar a outras administracións, pero eu creo que temos que ir àquilo no cal nós si temos algo que resolver dende aquí, dende o Concello de Cerceda, que teñan sentido a nivel local. Non sei se queren comentar algo, o Alfonso, por alusións. Bueno, pues coincidimos co señor alcalde en que se traemos a moción porque hai raíces con España e temos amigos pues, que teñen familia aínda alá, entonces pues, hai de alguna forma certo vínculo emocional e por eso traemos esta moción de Venezuela. Se o BNG quere que falemos de Arabia Saudí, outro pleno que sea máis corto, traémola e miramos a ver, pero a de Venezuela traémola por vínculo emocional, raíces con España.
En ese sentido, pues, evidentemente provendo partido, pero pues, a nos ese vínculo emocional foi o que nos motivou a presentar a moción. Ben, falando do vínculo de Venezuela con España, mira, en todo caso o vínculo é de Venezuela con Galicia, porque con España non ten ningún vínculo. Porque os andaluces nin os castellanos emigraron a Venezuela. Emigraron, por desgraza, os galegos. E, por certo, emigraron alá, como a México e como a Montevideo, cando estalou a guerra civil apoiada polos partidos de dereitas. E aí foi cando marcharon, por desgraza, exiliados, porque senón matábanos aquí. Non, ao Berengar non nos parece mal debater este tipo de emocións. Non digo que teña que ser a orde do día, dos plenos, pero non nos parece mal debater este tipo de mocións. Todas as cuestións para situarnos claramente onde está cada un na política internacional e tamén porque a xente se ten que enterar de certas cuestións, que está ben saber se o lixo de Sugama sube ou non ou tal, pero tamén hai outras cousas que a xente lle importa, ou polo menos a algúns nos importa. Ben, con respecto ás raíces, se me permite, tamén meus avós estiveron en Venezuela, co cal sei de boa tinta do que vostede comenta, e si recordo tamén, cando houbera sido un xeito deliberado aquela proclamación dun novo presidente que era Juan Guaidó, e a miña aboiña veía a televisión e dicía, mas é o novo presidente de Venezuela, vai ser, e eu dicía, non o vai ser, non o vai ser a boa, porque ti estás vendo todo dende a esfera occidental, pero se te estuveras informando dende a esfera oriental, China, Rusia, Irán, dende aí tamén hai un apoio moi forte a Nicolás Maduro e ao réxime cubano, que é o que lle permite estar en pé. Ao final, Cuba, Venezuela, Ucrania, Palestina, son actores interpostos de intereses moito maiores. Esa é a reflexión un pouco que quería comentar. E, sin máis, pois procedemos á votación da moción. Votos a favor. A urgencia da moción, votos a favor, 13. Votación da moción, votos a favor, 3. Votos en contra, 10. Queda rexeitada. E se non me equivoco, pois xa pasamos á parte de rogos e preguntas. Comezamos polos do Partido Popular. Gustaríame facer un brevísimo inciso, dado que non me considero experta nas materias que se tratan aquí moitas veces nos plenos, considero que é indispensable formarse, constatar información, buscala en fontes variadas, polo tanto, eso require unhas horas de traballo, aínda que parezca que non. Polo tanto, sí que lle pedimos que para as próximas mocións que non se vayan votar a urxencia, se non lo notifica, non pasamos o traballo, está ben informarse de todos modos, pero non pasamos ese traballo. Sí, un segundo. Se me permite responderlle esta cuestión. Válgame Dios, claro. E falaba agora co secretario que se vai a avisar. Cando se xa así, vaise a decir previamente, que ademais é unha cuestión que vostedes mesmos, cando a presentan, ademais con premura, como foi neste caso, o poden sacar en comisión informativa. El di que o máis normal, pode respaldar o que eu digo, que é que se lea e despois que se vota a urxencia, para que todo o mundo estea, pois, digamos, co tanto de se é urxente ou non. Pero eu coincido co que din plenamente, porque ademais tamén ten pasado a min. Eu, no mandato anterior, teño vivido situacións, e os meus compañeiros, nos cales tamén, por parte da oposición, viña algunha moción que despois, polo motivo que fora, non se lía. Entonces, coincido completamente co que di e conte con esa medida pola nosa parte. No tocante a isto tamén, non é rogo, pero xa que estamos en aclaracións, sempre nos di que lle gusta debatir, pero despois tampouco acepta mocións que o insten a usted. Entonces, para non pasar traballo en balde, vainas a aceptar cuestións de Cerceda que creamos que son para debatir, levámolas a rogo, a pregunta, a súplica. Teñen que ser rogo ou pregunta, por unha cuestión fundamental. Debatir está ben, pero a moción, moito por encima do que sexa o debate, insta. Entonces, eu, para instarme a min mesmo, teño as competencias que me dá o órgano da alcaldía. Este goberno, para instarse a si mesmo, ten as competencias que lle outorga o órgano da Xunta de Goberno. E aquelas competencias que non se poden atender dende a alcaldía ou dende a Xunta de Goberno van ao propio pleno. Pero eu non teño necesidade de votar unha cuestión en pleno que baixa sobre a vontade do alcalde
ou sobre a vontade da Xunta de Goberno, porque a propia normativa nos habilita para nós ter plena decisión sobre ese tipo de cuestións. Xa teño explicado noutras ocasións que a cuestión é que non podemos instarnos a nós mesmos. Vale. Os colitantes están facendo fatal. Bien, ruego número 1. En canto a obras realizadas e propostas, en primeiro lugar, agradecemos enormemente á Alcaldía, Presidencia e ao seu equipo que se vayan avanzando en actuación. Xa nos dixo máis veces que as nosas ideas non as toman, eran xa ideas que viñan de atrás, pero, bueno, o de aumentar a calidade estética das rotondas, en concreto a do Aquapar, e reparar a sauna da piscina, que era unha idea que non era boa, pero agora reparouse, e a varanda do lago. Moitas grazas pola mellora, e seguindo coa nosa sempre labor de oposición constructiva, queríamos continuar nesta liña, pedíndolle que se intente mellorar a señal vindo de Ordes, que está bella e con grafitis, tamén a señal vindo dende Laracha, a instalación, propoñer a instalación de letreiros luminosos nas rotondas do Esperón e da Gandarouta, e, aparte, se é posible, aumentar a seguridade para maior visibilidade, que isto faría que melloraría a imaxe do noso concello. Limpeza e arreglo de baldosas das beirarrúas nos centros urbans. Hai xente que tuvo accidentes nestes días, gustaríanos que se poida solucionar canto antes, e o saneamento na Albarda, a Revolta e a Cortella. Non entendo como hai concellos que poden facer mocións instándose a si mesmos. O normal, xa lles digo eu, que non é, porque ademais vai en contra desas competencias que hai, pero volvemos ao de sempre. Aquí sempre teñen, en cada turno, vímolo, toda a duración que consideren, todas as cuestións que teñen que vir aquí veñen, e os rogos e preguntas, pois, tamén fanos todos o longo que queren e falan do que crean. Bien, vamos a ver, que as pidan ou non, eu volvo ao de sempre. O importante é Cerceda. A sauna xa foi aprobada no orzamento. Por certo, con voto en contra seu. Non por esa cuestión, por outras moitas, pero con voto en contra seu. Eu non sei se vostedes pediron pola rotonda do Aquapar. O do Esperón xa lle dixemos que no mandato anterior que se mirara e que estaba moi complicado o tema de que o poderan autorizar dende obras públicas. Pero o tema do Aquapar saliu do Susurrama, pero que máis ten? Se veña de ustedes, se veña de nós, que máis ten? Se para nós facer é o noso maior aval, non é dicir. E, desde logo, cando teñamos planteado algo que vostedes pidan e coincidan, farémoslo igualmente, e con máis alegría, porque seguro que cando está máis respaldado, mellor medida será, que suscita un mellor consenso. O mesmo pasa con varias das que pediron. E despois, home, agradezolle tamén que teña esa consideración sobre as obras que fixemos, pero ao final, se nos cinguimos a esas que citou, son moi poucas. Son moi poucas porque desde aquí, no último ano, e indo moito máis alá do que foron as eleccións municipais, que esa xa foi unha consulta que pasou, e non podemos vivir de rentas infinitamente, eu vou citar só obras que se me ocurriron onte pola noite, e que fun escribindo, e que están executadas no último ano. Senda Pionil ao Roxo, accesos e saneamento no Piñeiro, senda Pionil na zona do Museo da Minería, camiño a Parada, tubaches de saneamento e abastecemento en Pau do Lobo, mellora de acceso en Carracedo, execución de marxes en Sucadío, acceso a Pazos, realización de beirarrúas e mellora da iluminación na Silva na parte traseira do colexio, camiño na Lousa, prolongación da senda Pionil da Lousa, a mellora dun camiño en Vilar, a execución de pluviais na zona do atrio do Rodís con incorporación de cuneta transitable, ancheo dos accesos nesa mesma zona, camiño a Sandián, as beirarrúas na cima da Silva, senda Pionil á estación Cerceda Meirama nesta última infraestructura a DIF comezou intervencións que foron solicitadas dentro do Concello, camiño en Aroxeira, camiño en Trigueira, sistema de depuración na Silva na DP 2403, senda Pionil en Cobolán, sistema de depuración na Vila, falta arranxar a conexión eléctrica, que ten preguntado Alberti, por esa actuación en concreto, saneamento en Longo, mellora de accesos a Pazos, senda Pionil á Igrexa de Meirama, rehabilitación enerxética da Biblioteca da Silva, cuneta transitable e iluminación en Morzós, cuberta da aula da natureza, e garantízolles que hai moitas máis, Agora ben, os saneamentos están ben, os accesos están ben, hai unha serie de cuestións que forman parte da nosa liña estratégica dese mandato, que tamén agradecerán que se lle aclare. Por un lado está todo o eido socioeducativo, que xa se vai atendendo no anterior mandato, a ampliación da Escola Infantil Municipal, temos obtida unha subvención por parte da Xunta de Galicia, que tamén non vai a cofinanciar,
os campos de fútbol do Rodís, que neste momento está no orzamento e se vai poder contratar, campo de fútbol do San Martiño tamén, temos un compromiso para despois executar o campo de erva artificial do Roxo, que por certo ten a iluminación nestes momentos iniciándose a tramitación para mellorala, que ten moita necesidade, e vímolo recentemente, mobilidade peonil, a senda peonil de Xermar, e hai 5 millóns de euros, e dirán, pero este home sempre di que hai 5 millóns de euros pendentes de inversión. Nunca se move a cifra, sí, porque dá-se a casualidade de que máis ou menos, según vamos aprobando o crédito, tamén se van executando. Entón, hai 5 millóns de euros e un millón confórmase no pós-23 e no pós-24. Lóxicamente non lles vou citar as obras que metemos no pós-24, que eran máis de 20 e aprobáronse aquí no pleno municipal de Cerceda, pero si hai unha serie de obras que son do pós-23 e que están neste momento saindo a contratación. Para maior información. Depuradora en Meirama, unha obra moi solicitada que lle dá sentido a todas as obras de tubaxes que se fixeran a toda agora. Saneamento en Ribasoutas, accesos á Abelleira e Boedo en Queixas, pluviais en Brazal de Baixo, abastecemento en Vilamarta, que será con contrato menor, 34.119,91 euros, camiño nas Encrobas e pista de Piñeiro a Sandián, muro de contención en Picardel, pluviais en Sandián, mellora da firme na Cova das Andes, mellora do firme en Vilar Vello Rodís, mellora do firme en Rúa Gardería. Isto é o que vai sair a contratación agora e en breve. Ese anuncito xa decía as que aprobamos do pós-24, despois o feito de caixa remanente é o que nos vai permitir poder contratar a meirande parte do que hai consignado no orzamento 2024. Por lo tanto, agradecer, desde logo, a consideración, pero a consideración, se non se di dun modo moito máis completo, queda reducida en función do mérito que eu creo que ten todo isto, que é facer obras, facer tantas obras que facemos moitas máis das que se nos piden. É máis fácil dicilo que facelo, obviamente. Traémoslle para os próximos plenos retaíla de ideas para obras de Cerceda. Tamén é importante o que se fai mantelo e non ter que esperar a rogos ou a protestas para facer este mantemento, como é no punto 2, que é a ribeira do lago das Encrobas. Coméntanos moita xente que estivo por ali nas pasadas semanas que a ribeira atópase nun estado completamente lamentable de cara ao seu uso turístico. Nun pleno anterior xa estivemos falando do proxecto que ten o Concello na súa web e parecía que ia para largo, polo que queríamos plantexar un rogo para que se limpe a decente ribeira do lago das Encrobas para poder seguir atraendo turismo ou que os veciños disfruten de forma segura desta paraxe. Ben, eu agradezo que todas as propostas son benvidas, volvemos ao mesmo, é que as propostas son tan fáciles como coller un folio, ver un pouco as necesidades e atreveríame a decir que son infinitas, se ben os recursos son limitados e evidentemente non se pode facer todo, pero o pulo inversor do Concello está aí moi visible. Despois hai determinadas cuestións que van quedando pendentes e unha vez que se arranxen tamén haberá outras que se deterioran, é o bonito desto. Gobernar ao final tamén consiste en elexir dentro dos recursos que tes, evidentemente. Sempre trasladamos periódicamente á empresa e a Augas de Galicia, que se fixo recentemente, a necesidade, porque xa saben vostedes que o terreno é en parte da empresa, en parte da Augas de Galicia. Acometemos tamén a nosa parte, que é municipal, pero que non ten nada que ver con esa servidume de 6,5 km que se dá de arredor do lago, e en algunhas ocasións tamén temos entrado nós mesmos cos nosos medios, que quizás non sexa o máis adecuado, a facer limpezas puntuais, polo tanto tomamos en consideración o que nos di. Gostaríame, antes de empezar ca banda de preguntas, a ver, felicitalo por todo o que fai, evidentemente, non? Pero da forma que o di, pois tamén parece que está facendo obras monumentales. Contento que se fagan as obras, non? Pero non estaban feitas. O goberno leva 40 anos aquí en Cerceda, que teníamos que facer aceras, agradecemos que haxa aceras, non? Pero pouco non se fixeron antes, o sea, é como se ahora me di, vamos facer unha piscina climatizada como a obra do siglo. Cando todo o mundo a ten, e cando Cerceda precisamente tamén ten case 30 anos que a ten, non? Pois diría ahora, e non sería unha gran obra, non? O sea, sería unha gran obra, pero fora de tempo, non? As aceras, as pluviais, todo eso, certo, ahora hainas, pero hasta ahora que se fixo, non? Non as había. Os campos de fútbol, non? O sea, o do San Martiño, creo que xa levamos 4 anos con el sin utilizar, é unha pena,
sei que será burocracia, pero a parte de facer as cousas, facelas en tempo, pois é un punto a favor, un valor añadido que dicir, coño, pois, ben, todo o que se fixo, pois, hai non todos os lados tamén, non é que ben, pero bueno. Vamos ás preguntas. Vou resumir o fondo das preguntas para dar un poquinho de agilidade. Bueno, antes de que vai as preguntas, para empezar, levase falado máis alá das preguntas en todos os puntos. Por lo tanto, do feito de que son magnánimo, ninguén o dubidará. Ben, unha cousa, eu non quero facer obras monumentais, porque obras monumentais para este Concello xa se fixeron, habrá que mantelas. Algúnas monumentais farémolas, pero o meu objetivo é chegar ás persoas, é chegar a cada veciño, é chegar a cada necesidade. E despois, se estivemos 40 anos, pois aunque estea 40 anos máis, daqui a 40 anos seguirá habendo necesidades, Non hai ningún lugar que non ten necesidades. Agora, este nivel de inversión, pero que a volta non ten parangón. Vale, pero solicítolles, por favor, que se ciñan ao tema das preguntas. Porque o demais é xogar a unha esperanza que ao final non vai a lado ningún, de que vostedes digan algo, eu non respondo, eu vou responder tamén. Isto eternizarase, e desde logo, respecten sobre todo o tempo que pasei para poderlles responder concentrado e consecuentemente. Por favor, pasa as preguntas. Queríamos saber un pouquinho a obra que hai da Rúa de Lavandeiras cara a Coence. A esa obra, que di aquí, vimos que é unha obra na zona que supón o peche da rúa. A obra non ten cartéis e a xente pregúntanos a que se debe a obra. É unha obra de Fenosa, é un tendido eléctrico novo para mellorar o servizo que dan na zona de Coence. É unha obra que se presentou un proxecto ao Concello, obtuvo a autorización para executala e neso están. En anteriores plenos xa falamos bastantes veces das licencias para edificar na urbanización do Xalo, non? Preguntamos en varios plenos, a última vez foi en julio, onde se comentou que xa se fixa a reunión con Carral e que están pendentes do documento técnico. Creo que se vimos algún decreto no que xa se fala desto, era saber un pouquinho cal é o seguinte paso. Vamos a ver, o tema do Xalo é algo que xa no ano 2020 e 2019 estaba nas pretensións do Concello. E había, digamos, que unha boa orientación a un acordo co alcalde de Carral, que naquele momento cambiou e houve que renovar todo. Neste momento o documento está prácticamente feito. Estáse debatindo unha cuestión dunha referencia catastral dunha parcela. Entón, unha vez que iso estea feito, pois levarase a pleno, tanto no Concello de aquí como no Concello de Carral, que eu imagino que po ano que estará, pero que o documento que xa teremos este ano. Eu creo que sí. Neste momento, o que quede é axustar un asunto referente a unha referencia catastral dunha parcela e o deslinde queda feito do modo máis semellante posible como era previamente. Con respecto á televisión da Cerceda, do informe de intervención da RPT aprobada en xaneiro de 2024, aprobouse a RPT con un aumento de gasto de máis de 300.000 euros en personal, sen informe de intervención e co compromiso do usted, señor alcalde, que non se aplicaría hasta ter informe de intervención. Despois, en abril de 2024, co informe de intervención desfavorable nos orzamentos de 2024, xa se entendía a existencia do informe de intervención para a RPT e temos constancia desde que en maio de 2024 xa se estaba aplicando a RPT. Polo que no pleno de xullo preguntamos se sería posible a elaboración do informe de intervención aprobado en xaneiro de 2024. E usted, señor alcalde, díxonos que non debería haber problema no informe de intervención. Chegou o pleno de setembro, seguimos igual. Bueno, a pregunta vai ser cando poderíamos ter o informe de intervención da RPT. Vamos a ver, non o sei, seriamente descoñezo porque, lóxicamente, hai outras prioridades, outras cuestións de xestión, como teño especificado, simplemente facerlle unha aclaración, que é que non vai subir o gasto do persoal en 300.000 euros, xa temos comentado que os postos preexistentes eran en torno a 140.000, vostedes verán precisamente no orzamento como da cuantía que había orzamentada vai sobrar moito. O informe non era desfavorable pola cuestión da RPT, era por un descuadre que finalmente se comprobou que non era tal descuadre, e o que dixen no último pleno é que eu non tiña problema, que hai outras prioridades, que eu non tiña problema, pero hai que deixar unha cuestión moi clara, a parte do que o informe que non fai é a interventora municipal, a intervención, o informe é consultivo, pero non é perceptivo. Non é obrigatoria a
a existencia dese informe. É un informe consultivo, non preceptivo. Lóxicamente, con todo o que neste momento estamos orientando, eu non lle vou poñer presa en facer ese informe. Que se fai en algún día e se trae, pois perfecto. Pero o informe é consultivo, non preceptivo. A segunda pregunta, falos tamén noutros plenos, que nos pedimos a solicitud de copia das providencias da Alcaldía para inicio de pregos. Resumindo un pouquiño isto, que había 7 servicios, era para saber un pouquiño cando van facilitar as providencias e a elaboración deses 7 servicios. Hoxe tamén creo que falo algo dese tema, nun dos plenos dixo que os tiña aí, ao final non recibimos, nin por documento electrónico, nin en persona, era para saber un pouquiño se estaban xa, se os vamos ter pronto. Vamos a ver, no último pleno eu dixen que os tiña aquí, e que os entregaba ao final do pleno, pero ou eu me despistei, ou ustedes marcharon apurados, ou pola circunstancia que fora, pero non teño problema en trasladarlos hoxe ao final do pleno. Siguen estando aquí, nas mesmas circunstancias exactamente, e constando a data moi previa á constitución dese pleno, polo tanto, gardas aquí, Cristina ou Francisco, e faganlle entrega aos membros da oposición todos das mesmas, sin problema ningún. Vale. Solicitudes de decretos de Alcaldía, Presidencia e informe de intervención a Secretaría Xeral. A continuación, recordamos a solicitud de documentación de conselleiros que exceden os 5 días hábiles para a resposta. Temos aquí 4, 5, 6 decretos. A pregunta é cando nos poderían contestar estas solicitudes. Esa é unha cuestión que teñen por costume traer a pleno e que lle teñen que consultar á Secretaría. Porque non é unha cuestión do alcalde. É unha cuestión de tramitación que eu respondo, pero que lle teñen que consultar á Secretaría. Despois, os informes e os documentos tampouco se piden por apetencia. Pídense motivadamente por algo en concreto, non por apetencia. Porque, lóxicamente, o que non podemos é parar o persoal para que atendan a esa cuestión deixando de lado outras de interés público. Nese sentido, pois, sí pido esa empatía que se van entregando cando se poida e, iso sí, dun xeito moi motivado, porque ás veces hai peticións masivas que nin eu como alcalde me atrevo a facer, porque, lóxicamente, levan aparellado un traballo importante. Pero eu non lle podo dar resposta a esa cuestión. Esa cuestión teñe que dar resposta dende a Secretaría e non vou dedicarme sempre a transcribir o que el me transmita un mes e outro. Pasamos, polo tanto, ás preguntas e aos rogos do BNG. Preguntas. Neste inicio do curso, e como ven sendo habitual, vemos que moitos colexios da nosa contorna de todo o país teñen certas dificultades para poder desenvolver con normalidade o seu traballo. Todo isto grazas ao Partido Popular e a súa política de ir desestabilizando a educación e a sanidade pública. Como é sabido por todos nós, os colexios de Cerceda tamén son afectados por estes recortes. O Goberno local ten previsto algunha medida de presión para que se cumpran os pedimentos das AMPAs dos nosos colexios? Sabemos de sobra, posto que o anuncian a bomba e platillo os cartos que gastan nos colexios, mas o que lle interesa ao BNG é saber se realmente se está a facer todo o posible por parte do Goberno de Cerceda para suplir estas carencias nos nosos colexios. Vamos a ver, o que temos explicado é determinadas cuestións, máis alá do que é o mantemento, que, como ben saben, non é competencia do Concello. Sobre o asunto que vostede comenta, poñer en valor tamén a iniciativa que se tomou da posta en marcha desas axudas ás terapias de biopsicosocial, que, desde logo, pois, non teñen nada que ver coa educación directamente, pero axudan tamén a paliar esa cuestión. E mire, é o que antes falábamos. Probablemente facemos cousas que non sexan da nosa competencia, ou mellor dito, como a mí me gusta chamarlle, competencias propias non financiadas. Entonces, cando nós facemos un anuncio do que se fai nos colexios, eu teño que ser honesto, como trato de ser sempre. Non lle vou a negar que tamén é por poñer en valor o traballo e a xestión municipal do propio partido que goberna, pero tamén é por unha cuestión de transparencia, porque me gusta, e creo que neso coincidiremos todos, que a xente sepa cara a onde van os recursos públicos, porque esa é unha cuestión de máxima responsabilidade que tomamos moi en serio. Por iso, nos especificamos que había un incremento en 4.000 euros neste ano para as axudas á escolarización,
quedando nun total de 30.000 euros a contribución do Concello, 25.000 en material e 5.000 en transporte. A contratación do Bos Días Cole para a calas nais, pais e titores aportan 10.424,09 dos 16.968,13 euros totais, o resto provendo unha subvención que solicitamos á Consellería de Política Social e Igualdade. No CPI o Cruce, o Concello afrontou pintado de varias zonas, suministración estendido de grava no patio exterior de infantil, reparación de portas e placas de falso teito, limpeza de cubertas, suministración e colocación dun invernadeiro novo, retirada de malla existente e colocación de malla ríxida, máis outras actuacións en 46.242,77 euros. No CEIP Celsa Emilio Ferreiro da Silva, cambiamos cristais, acometemos a impermeabilización do tellado e a sustitución do radiador do gimnasio, a inminente colocación dun canlón e demais actuacións de mantemento de 10.104,23 euros. Persoal de limpeza e conserxería de ambos os centros, 133.521,96 euros. Gasto municipal anual na Escola Infantil Municipal, 159.203,24 euros, o 77,19% da cuantía necesaria para o desenvolvemento da instalación. Previsión de ampliación da propia Escola Infantil, a que antes facía referencia, cun proxecto final de 183.358,87 euros, para o cal a axuda da Xunta de Galicia é de 80.409,35 e o resto a aportación do Concello de Cerceda, 102.949,52 euros. O cálculo total da participación anual do Concello de Cerceda no eido educativo queda en 482.021,72 euros, fundamentais á hora de ofrecerlle unhas condicións dignas ás nenas e aos nenos de Cerceda. Ben, feito este spoiler, tamén lle quero dicir, temos que a Consellería, como antes dixen, a Concelleira de Educación máis eu, o luns ás 9, unha reunión para abordar ese tipo de temas. Ollo, sin ningún ánimo de sacarlle a bandeira ás AMPAs, que son as protagonistas. Pero nós, pois, lóxicamente, como administración, ali acudiremos. E despois, o que poñeremos sempre en valor é que un dos pretextos que se usou para desmantelar en moitos concellos do rural por toda Galicia os colexios foi a baixada do número de matrículas, que é unha realidade que afortunadamente aquí non se está dando, por iso que ese argumento é moi difícil de soster. Se ben é certo que polo mesmo motivo que apuntaba antes, os argumentos en si mesmos teñen pouca importancia, o que temos é que ser capaces de facer presión na medida do posible, pero a curto prazo, xa lle digo, esa reunión, o lunes ás 9 da mañá. Platillo todo iso. Vivíamos tempos no que a tecnoloxía avanza a pasos gigantescos. No BNG sabemos que hai xa unha fenda digital importante na nosa sociedade e que fai que a xente con menos recursos e os de maior idade teñan problemas serios para poder acceder e empregar estas tecnoloxías. Ten previsto o noso Concello facer algún tipo de cursos específicos sobre a digitalización? Vais abrir unha liña de recursos para que os menos desfavorecidos poidan ter acceso a esta tecnoloxía? Vai facer algo o goberno local no eido da capacitación digital universal? Bueno, as respostas son longas ao igual que son ás veces as preguntas, non? Elevan a súa contextualización e as nosas son iguales. E vostedes, o que antes decía, fagan propostas, serán sempre ben recibidas, nunca son unha amenaza para nós, todo o contrario. Cantas máis e máis mellor dirixidas, mellor. Voulle facer a lectura do informe que me pasaron. Ten que perdoar que lee tanto, pero esta non é unha cuestión na que eu estea tan enterado como a noutras moitas e, polo tanto, voulle desgranar o que dende aquí se fai. Rede CEMIT. O Concello de Cerceda pertence á Rede CEMIT da Xunta desde 2007. Somos dos poucos da zona que conta con este servizo. Só Oroso ten na contorna. E levamos dando formación en digitalización dende ese ano. Nesta aula impártese informática de nivel básico e perfeccionamento e manexo de teléfono móvil para adultos e nenos. O servizo préstase en Cerceda e na Silva. Concretamente, os grupos de adultos traballan, ademais disto, as aplicacións básicas da vida diaria, como a dos Sergas e as bancas electrónicas, entre outras, e tamén temos un asesoramento para trámites personalizados. En canto aos nenos, cabe destacar a colaboración do Colexio de Enxeñeiros para impartir formación en robótica. 2. Programa en forma corpo e mente. Dentro deste programa inclúense clases específicas de manexo do móvil. Estánse desenvolvendo nas parroquias de Meirama, na Baixa de Cerceda, Queixas, Atrio do Rodís, a Silva e Xesteda, que foi onde se fixo un grupo mínimo de alumnos. 3. Posibilidade de facer a clave permanente digital no propio Concello. Calquera veciña ou veciño pode pasar polas oficinas do Concello para obter esta clave e facer trámites electrónicos.
4. Acollémonos ás formacións que ofrecen outras administracións. Certificado digital impartida polo Ministerio de Facenda, Muller Digital Programa da Xunta, onde se repartiron tabletas para as mulleres que remataron a formación. 5. Infraestructuras e recursos. Nas bibliotecas e na propia aula CEMIT pódese facer uso dos equipos informáticos con conexión a internet, colaboración coas compañías de telefonía para que o servizo de fibra chegue a todas as casas. 6. Liña de axudas. A Axencia Galega para a Modernización Tecnolóxica de Galicia acaba de sacar a convocatoria do programa de emisión de bonos digitais para colectivos desfavorables, programa único, bono social, que contribúe á financiación de contratación de novos servizos de conexión a banda ancha ou ao mantemento dos contratados. É seguro que hai moito marxe de mellora, xa llo digo. Vimos nas noticias que co gallo do Festival de Arte Urbana das Ordes Creativas o noso Concello vai ser engalanado por esta arte emerxente algunha das súas facianas. Que parte da vila se vai ver favorecida por esta iniciativa? Ofreceron as paredes laterais e traseiras do edificio do Concello para que por fin se poida ver algo máis que a pintura vella? Mire, esa é unha proposta moi boa porque tiñemos a nosa estudiada e vindo da Avenida da Coruña contémplase moi ben na entrada, ao igual que outros dous edificios, que un foi comercial e outro indo é, que se venden do mesmo punto. Que pasa? Que eu a hora de poñer esa medida aquí na Casa Consistorial atopeime cunha forte resistencia por parte de algúns funcionarios. Espero vencela noutra ocasión. Atopeime cunha forte resistencia e por iso de momento imos ir a unha escola unitaria, pero vai haber máis edicións. Por lo tanto, é unha proposta que a min ademais gustábame. Por iso preguntei, pero a resistencia era forte. Vencerémola? Eu creo que sí. Para iso teñen a maioría. Dende o BNG sabemos que os intercambios escolares e culturais sempre son unha boa iniciativa. É unha oportunidade na que se pode aproveitar para ser mellor persoa, mellor estudante e mellor profesional. Amplía os horizontes persoais. Permite coñecer culturas diferentes e convivir con realidades diferentes á nosa e xera unha gran capacidade de tolerancia a outras culturas e outras nacionalidades. Dende o Concello fomentan ou favorecen este intercambio de escolares. Vaise promover de algún xeito iniciativas neste senso? Vaise tomar a iniciativa para fomentar entre os estudantes da Cerceda a aprendizaxe de linguas estranxeiras? De alguna maneira fomentan ou van fomentar este tipo de intercambios e encontros? Vamos a ver, nós ellos subvencionamos o CPI o Cruce ali onde eles nos solicitan, como podemos, distintas actuacións e excursións deste tipo. Nese sentido, xa hai bastantes intercambios, pero o que sí podemos mirar, é unha cuestión a mirar de cara ao futuro, é nesa liña de convenios empresariais que queremos impulsar se determinados proxectos empresariais se desenvolven no noso Concello, meter esa posibilidade de bolsas. Así, bolsas con apellidos notorios poderían quedar bastante ben. Pero, bueno, en todo caso, nós de momento o que estamos facendo é cubrir nese sentido, hasta onde podemos, as solicitudes do propio colexio CPI Cruce de subvencionar, de feito creo que se aprobou unha nominativa no orzamento presente do ano 2024, se non me equivoco, ese tipo de viaxes. E despois, ao longo detalle, a maioría non che impide lidiar cos funcionarios. Ben, espero que cando diga que lle gusta escoitar propostas teña en consideración a seguinte: o BNG tamén celebra, como non cabría de outra maneira, o triunfo dos nosos deportistas, como é o caso do xogador de baloncesto Jonathan Barreiro. Mas vemos que cada vez hai menos sitio onde poder xogar este deporte. E nótese que digo xogar e non practicar, que son dúas cousas ben distintas. Xa vai ser a cuarta ou quinta vez incluso que o BNG trae esta sesión plenaria este mesmo asunto, parcando unhas canastras de baloncesto nos nosos campos de feira ou naqueles sitios onde teñan cabida. Vamos a ver, é unha conta pendente, está no debe do Concello e non se pode negar. Entón, ao igual que estamos con o tipo de instalacións deportivas, pois admito que é unha conta pendente e teremos que abordala máis tarde ou máis cedo. E si lle agradezo esa distinción entre practicar e xogar, que non é o mesmo. É moi importante tamén a hora de convencer da súa pertinencia. Poden só aclarar que tipo de coordinación ou colaboración existe entre o SEAG e o Concello para a eliminación dos niños de blutinas?
Hai un convenio entre a Xunta e a FEGAN, chamando ao 112, pois deberían asistir ás veciñas e aos veciños que se vexen afectados polas mesmas. A Protección Civil de Cerceda non pregunto. Non. Rogos. Dende Benega sabemos que o consumo de alcohol afortunadamente é menor que fai uns anos, mas aínda así segue a ser unha verdadeira lacra na nosa sociedade. A pesar desta reducción do consumo per cápita, o consumo entre os adolescentes resulta moi preocupante. Rogaríamos ao goberno local que fixase actos dirixidos á sociedade en xeral, máis aos adolescentes en particular, para reducir o consumo de alcohol e facelo dunha maneira máis responsable, con incidencia nos nosos colexios a través de campañas de concienciación dos males causados polo excesivo consumo de alcohol e das drogas en xeral. Ben, hai unha serie de servicios que temos na Mancomunidade de Ordes. Obradoiros, plans de turismo, centro de información á muller, xantar sobre rodas, pero hai outros que eu creo que moita xente descoñece e que se poden aproveitar, e que se poden aplicar. Hai un que é o de prevención de drogodependencias e asuntos deste tipo, hai outro de orientación laboral, que non ven ao caso agora, e outro de normalización lingüística. E digo isto porque aí hai un servicio que se pode aproveitar. De todos modos, sería unha boa idea facer algunhas charlas, nalgún momento, pois, si que houbo quen nos vai propoñer facer charlas, eu creo que incluso dende determinados profesionais que teñen vinculación directa co Concello de Cerceda, se podría intentar. Non é a primeira vez, e parece que tampouco vai ser a última, na que o Benegar roga que a rede de información do Concello non chega a toda a nosa veciñanza. Dende o Benegá achamos que unha rede de tablóns informativos faría minguar esta eiva. Creemos que uns tablóns de anuncios públicos e, ademais, no que os particulares tamén os poidesen empregar, resultaría útil para moita xente. Rogaríamos que se teña en consideración esta proposta aportada polo Benegá. Ben, voulle dar lectura ao informe que me pasaron ao respecto. Dende o Concello, a información relativa a diferentes propostas que poden interesarlle á veciñanza faise chegar a través de diferentes xeitos. Cartelería, que se achega ás instalacións municipais, escolas, folletos informativos con datas de actividades, campamentos, programas culturais, centro cívico, piscina, centros sociais, centros médicos, bibliotecas, servizo de informativos, redes sociais, Facebook e Instagram do Concello de Cerceda, TOCAP, aplicación pola que se achega a información xeral, así como a información relacionada cos servizos nos cales se inscribe a veciñanza e a páxina web do Concello. E para complementar outras vías de información, poderíase usar o tablón. De momento, as concelleiras delegadas dinme que non creen que se sexa un mecanismo que poida chegar a toda a veciñanza, xa que só se podería instalar en lugares moi concurridos. A veciñanza en xeral, as informacións que dentro do Concello se achegan teñen unha resposta moi concurrida, tanto as propostas culturais, viaxes, obradoiros, subvencións, prazos de actividades, polo que entendemos que chegan a un número importante. Na Silva hai un tablón, sin cerrar, que prácticamente non se usa. Dentro do Concello lévase de vez en cando información plastificada e incluso ás veces se leva ás igrexas tamén. Entón, de momento non se vai valorar. De momento non se vai valorar, pero nós sempre recollemos todas as propostas e está ben. Non sabemos ben a titularidade da pista que vai da Brea á estrada do Embalse en Xesteda. O que si sabemos é que é unha pista moi empregada e está en condicións lamentables. Se a titularidade é compartida con outros concellos, convidamos ao goberno local a chegar a un acordo cos demais concellos para o arranxo da mesma. É municipal, arranxouse fai cousa de ano e medio outra e anotamos a petición. Non será que o BNG este contra o deporte, mas xa non é a primeira vez que traemos este pleno o problema co lixo que queda na nosa paisaxe despois de algunha celebración deportiva. Agardamos a que dunha vez por todas se nos escoita e se tomen medidas para que ao finalizar este tipo de probas o lixo vai a parar a papeleira de reciclaxe e non quede estropeando e contaminando a nosa paisaxe. Concordo, moitas veces iso incluso implica pois, un sobreesforzo por parte do Concello. Miraremos a ver se se pode apretar o tornillo de presión a ese tipo de cuestións nas autorizacións que se dan dende aquí. Vale? Pois nada, simplemente que se lle pasen as providencias que antes comentábamos. Moitísimas gracias a todos
Xa son as 12 menos cuarto. Boa noite a todas e a todos. Marta, pediches